Boa tarde a todos e todas, benvidos a este pleno ordinario do mes de febreiro. Solicito, previo ao inicio do pleno, que se garde un minuto de silencio pola víctima de violencia de xénero que ocorrimos, se non lembro mal, onte. Gracias. Solicitan desde a Asociación Española contra o Cancro que se celebra o día 4 o día en lembranza das persoas afectadas polo cancro, que nos saquemos unha foto con esta banda, si teñen a ben, colocarnos aí para que nos saque o fotógrafo, se considera unha foto, e o señor secretario tamén. Perdón. Aí, digo, sí, porque se non se ve o brazalete, non é así, Luís. Ou aquí ou onde queira. Onde considere, aí. Bueno, pois o primeiro punto da orde do día é o expediente 465, declaración institucional polo apoio a unha transición democrática en Venezuela superada na liberdade, quere dicir, basada na liberdade, o respeto aos dereitos humanos e a soberanía popular. Ten a palabra a vocera ou vocero do Partido Popular. Buenas tardes a todos y a todas. En la comisión informativa no llegamos a un acuerdo. No sé si ahora el bloque nacionalista pues han hablado entre los dos concelleiros para ver cuál es su postura. Creo que el señor alcalde dijo en la comisión del jueves que si podíamos llegar pues a una unanimidad para ver si la declaración institucional salía adelante, voy a proceder a su lectura. Denominación polo apoio a unha transición democrática en Venezuela basada na liberdade, o respeto dos dereitos humanos e a soberanía popular. O Concello de Barbadás desexa facer público o seu posicionamento ante a situación política recente na República Bolivariana de Venezuela, especialmente no contexto dos acontecementos ocorridos tras a detención de Nicolás Maduro. Recoñecemos que as noticias recentes sobre a captura de Nicolás Maduro por forzas externas xeraron expectativas en amplos sectores da sociedade venezolana sobre a posibilidade de iniciar un proceso de transición política profunda cara a unha democracia plena e efectiva. Diversas voces da oposición e representantes
do exilio interpretaron a situación como unha oportunidade para avanzar cara ao restablecemento das institucións democráticas e a protección efectiva dos dereitos humanos. Así mesmo, observamos con interese que hai chamados internacionais, incluídos sectores da sociedade civil venezolana en diversos países, que abogan por unha transición pacífica e democrática superada na participación popular, a liberdade política e o respeto á orde constitucional. Desde este Concello recoñecemos que os procesos políticos de transición deben estar guiados por principios innegociables como a liberdade dos presos políticos e a posta en marcha de mecanismos que garanten a liberación de todas as persoas detidas por motivos de conciencia, participación política ou expresión pacífica, o respeto aos dereitos fundamentais, incluindo a liberdade de expresión, de asociación e de reunión, a convocatoria de eleccións libres, transparentes e verificables con observación internacional independente que garanta a vontade popular, o restablecemento dunha xustiza independente e lexítima que contribúa á reconciliación social e política do país, o papel da comunidade internacional e dos propios venezolanos para acompañar un proceso de diálogo democrático que non impoña modelos pola forza, senón que permita que sexa o pobo venezolano quen decida o seu futuro. Por todo exposto, o Concello de Barbadás manifesta o seu apoio á aspiración de amplos sectores da sociedade venezolana a lograr unha transición democrática genuína que garante eleccións libres e fortaleza institucional en Venezuela. Reitera a importancia de que todo proceso de cambio respete os dereitos humanos, garante a liberación de presos políticos e abraza espazos reais de participación política sin coacción nin violencia. Invita a todas as forzas políticas deste órgano municipal a respaldar ao dereito do pobo venezolano e a elixir libremente os seus representantes, sin interferencias e con total respeto ao marco do dereito internacional dos dereitos humanos. Expresa a súa solidaridade coas familias e co colectivo de venezolanos exiliados que residen no noso municipio, en Barbadás e en España, os que sufriron as consecuencias de anos de crise política e social no seu país. Solicita que as institucións internacionais e regionais se comprometan cun proceso de transición que sitúe a Venezuela novamente no camiño da democracia, a prosperidade e a xustiza. Esta declaración institucional, creo que lo expliqué el otro día en la comisión informativa, la hizo pues la asociación Alma Llanera, que como todos saben pues es una institución provincial donde abarca todos vecinos nuestros de aquí de Barbadás y de Orense que son venezolanos. Entonces, bueno, intentaríamos que a través de su voz, porque es la voz, nosotros solamente la traemos a este plenario para que realmente pues todos los grupos políticos pudiéramos apoyar esta declaración institucional. Gracias, señor alcalde. Muchas gracias, doña Chelo. Don Ramón. Moitas gracias e boas a todas e a todos. Imos ver, nós intentamos, fixamos xestións para que poñernos en contacto cos representantes desta asociación, pero non puido ser. Ninguén se puxo en contacto con nós e nós podemos estar de acordo no sentido da declaración institucional, pero coxea por moitos sitios. E como vostedes mesmos recoñeceron que lle trasladaron esa asociación, non nos podemos poñer en contacto con eles, pois temos que decir aquí, para que consta en acta, e nos están vendo este pleno, que, en primeiro lugar, non hai unha condena no texto, non hai unha condena explícita a intervención por parte do exército dos Estados Unidos nun país soberano, porque non se condena. Fálase de detención, fálase de captura por forzas externas, pero non se condena eso. Tampouco se condena a usurpación que se lle fixo ao pobo venezolano nas eleccións, creo que fai un ano, que se celebraron. Con haber ensinado as actas daquelas eleccións, eran unhas eleccións democráticas, o resultado poría un presidente, un congreso e todo é unha democracia. Entonces, aquí estamos montando, non sei, xa digo, non nos podemos poñer en contacto con esta asociación para un pouco debatir sobre este papel. Entonces, hai moitas eivas nesta declaración.
Xa digo, nin se nomea aos Estados Unidos que foron os que interveniron co seu exército en Venezuela. Simplemente fálase de forzas externas. Non se condena iso. Un dinamizador. O sea que aquí parece que entón en calquer país democrático poida intervenir unha forza externa para non sei, para cambiar as cousas. Entón, xa digo, gustaríanos haber falado con esta asociación para un pouco que sí que pudiéramos aprobar unha aclaración institucional aquí completa con todos os puntos sobre as IES. Moitas gracias. Moitas grazas, don Ramón. Ten a palabra o voceiro do Bloque Nacionalista. Boas tardes a todas e a todos. A ver, o BNG trouxo no mes de xaneiro unha declaración institucional ao inicio do pleno tamén para intentar consensuar cos distintos grupos. Había 6 ou 7 días que ocorrira a intervención militar dos Estados Unidos en Venezuela, co secuestro do seu presidente legítimo Nicolás Maduro, que, por certo, vostedes aquí falan de captura. Capturas as troitas nos ríos, os presidentes secuéstranse. Entón, bueno, decir, isto, bueno, xa es que non, vamos, tiro aí mismo, vale, decir, non. O BNG non lle vai aprobar isto. Non por o tema da captura, porque en xeral polo que din, porque efectivamente non existe unha condena manifesta de intervención militar. É dicir, falan aquí de non sei que, de recuperar, non sei que, non sei... Non. É dicir, aquí o que quedamos no pleno de xaneiro en que si vai emendar a declaración institucional do bloque. Vostedes traen algo distinto, parece moi ben, traigan o que queiran. Eu, por eso, BNG xa trouxe unha moción ao pleno, nese sentido. E eu, a intervención, a idea que teño da Comisión Informativa da semana pasada, que entendíamos que xa non viñan ca declaración hoxe aquí. Entón, desde logo, nós non imos aprobar isto. Vale? Grazas. Moitas grazas, don Serafín. Ten a palabra a voceira do Partido Socialista. Sí, boa tarde. Bueno, nos igual que dixemos nas comisións, faltanos un pouco tamén o que dixeron o resto dos partidos, faltanos un poquinho máis nesta moción. Nos, claro que estamos a favor de respaldar o dereito do pobo venezolano a elixir libremente os representantes. Estamos a favor tamén de que se respeten os dereitos humanos. Claro que mostramos solidaridade tanto co colectivo venezolano que está aquí no noso país como ca xente que está a sufrir no seu propio país. Pero faltanos un poquinho eso que se comenta, que non nesta declaración en ningún momento pois se fala nin se condena a agresión dos Estados Unidos fixo sobre Venezuela, nin se fala da violación dos dereitos internacionais, por iso que non estamos de acordo con ela. Fáltanos algo máis. Moitas grazas. O Goberno ten a sensibilidade suficiente como para apostar e apoiar calquera declaración institucional que chegue a un consenso ou que emane dun consenso entre todos os grupos políticos. Vexo que hai xa 3 grupos que non están nesa tesitura. Aquí o que quero lembrar que o Concello de Barbadás foi un dos primeiros que amosou nas redes sociais a súa solidaridade cos cidadáns de Venezuela, cos nosos conveciños e conveciñas, e sempre tendo presente o dereito internacional, o cal evidentemente contempla que se perpetrou en Venezuela foi unha agresión militar e que apostamos polo que é unha transición pacífica, democrática e tendo presente a todos os grupos políticos e tamén tendo presente a liberación dos presos políticos. Pero, evidentemente, vexo que xa hai 3 ou vemos que xa hai 3 grupos que non están a prol desa declaración institucional promovida polo Partido Popular, pois, insisto, que estamos na tesitura de que se chegue a un acordo. Que aceptamos calquera das alternativas que se nos podan presentar, sempre cando tendo presente a transición democrática en Venezuela e a condena do secuestro e da intervención militar. Non sei se quere volver a intervir, doña Chelo. Señor alcalde, non poña cousas que non dixemos. Nós non dixemos que non estuéramos de acordo coa declaración. Dixemos que estábamos o sentido da declaración de defender a democracia, todo isto estábamos de acordo. Dixemos que era incompleta, que faltaban cousas por poñer aí, pero non que non estábamos a prol. De acordo, pois... Simplemente esa matización. Pois entón que diga doña Chelo que considere, visto que vostedes non sei se están de acordo con algunha emenda que poda facer o Partido Popular ou algunha modificación que poda facer o Partido Popular, non sei se vai a modificar algo. A ver. Non, vostede non. Por favor.
Quería comentar que como dice, si aceptan, o sea, para que ao mellor se poida aprobar. Non simplemente con que se engadira unha condena, como condena o que é o que lle chaman vostedes de detención ou captura de Nicolás Maduro polo exército dos Estados Unidos, non por forzas externas, e aparte tamén se condene o non haber ensinado as actas daquelas eleccións que se celebraron en Venezuela, con iso nós aprobaríamos a declaración institucional sin problema ningún. Moitas gracias. Doña Chelo, acepta eso? Non acepta? A ver, aunque aceptemos eso, el bloque nacionalista Por ya ha eso. dicho que no iba a aceptar esta declaración institucional. Entonces, por respeto, lo digo así, si solamente fuera un grupo, pues en un segundo se lo mando a ellos y que ellos decidan, ¿vale? Pero si realmente el bloque nacionalista no va a aprobar esta declaración institucional, entonces pues entiendo que por respeto a ellos no cambiaríamos nada. Total, no se va a aprobar. Si ya le digo, o sea, digo, si realmente fuera cambio de una frase, pues sí, lo haríamos, pero realmente, no sé, tiene el turno de palabra, luego le contesto. Nada, moi breve. É reiterar un pouco da primeira intervención. É dicir, nos quedamos en xaneiro nunha cousa e se veñe cunha cousa absolutamente distinta. Quedamos en enmendar a declaración institucional do bloque e traen unha declaración institucional da alma llanera. Bueno, eu, desde logo, decir, o BNG non vai aprobar isto. Enmenden o que lle enmenden. É dicir, nos aprobaríamos transaccionada a nosa, que foi o que quedamos en xaneiro. Eu non vou entrar en isto máis, Para iso traemos a moción. Gracias. Dona Marga, quere vostede falar? si eu quería, pensei que nas comisións quedara un pouco a idea de comentar que a asociación si eles querían facer ese tipo de modificacións do que os distintos grupos faláramos. Entonces non sei se chegou a falar con esa asociación, si eles estaban de acordo en cambiar e puntualizar o que estamos comentando ou non se chegou a falar. De todos xeitos, eu creo que despois a moción que trae o Bloque Nacionalista vai quedar reflexada moi ben a intencionalidade desta declaración, que tamén sería moi válida pois para facerlla chegar a eles, se chega a aprobar, claro. Vamos a ver, ya en las comisiones quedó claro por el bloque nacionalista que no se iba a aprobar. Entonces, ya se lo hemos dicho a la asociación y a ver, cambiar esto realmente si hoy, bueno, como faltaba un concejal, pues si hubieran cambiado de idea o tal, pues si hubiera que poner esa modificación se les hubiera pasado. Realmente lo que estamos diciendo, por respeto a ellos y que es palabras de ellos en un papel, ¿vale? Que es una asociación de venezolanos. Entonces, pues realmente creo que tenemos que tener ese respeto institucional, que no voy a cambiar nada porque yo no debo de cambiarlo. Sí estamos de acuerdo en que fuera pues las palabras de ellos reflejadas en estos papeles. Y realmente como el bloque no... A ver, señor Sarín, solo un segundo, alcalde. Me paso del minuto, ya lo sé. Bueno, se quedó en hacer aportaciones a la declaración institucional que ustedes trajeron, ¿vale? Pero nosotros hemos pasado eso a un colectivo mayoritario, ¿vale? Y lo vamos a decir así, entonces ellos realmente pues nos han dado esto, por eso lo traemos, no es que hagamos nosotros una declaración institucional cuando entendemos que para eso están nuestros convecinos, ¿vale? Moitas gracias. Pois entendo que non aceptan a emenda ou as emendas que propón don Ramón. Entendo que o Bloque Nacionalista non acepta a proposta do Partido Popular. Entendo por parte do Partido Socialista que se resulta incompleta. Co cal non hai unanimidade, polo tanto non hai declaración institucional. Pasamos ao segundo punto, que é a aprobación da acta anterior. Don Ramón, ou algunha alegación en xeral que haxa que facer? Non? Non sei se as preguntas que logo nós formulamos no pleno e ao mesmo tempo reiterámolas por escrito se van a respostar de algunha maneira. Pensei que se respostarían na acta. Non sei se iso é o correcto, para que mo aclare o secretario, se pode. Por favor, señor secretario. Na acta reflexase o que se fala na sesión, as preguntas que se formulan, e se hai algunha resposta in situ, faise referencia na acta, as posteriores, as respostas que se fan despois por escrito, fanse por escrito directamente os grupos proponentes, non se reflexan na acta.
É dicir, que se se vai a preguntar no plenario e se responde nese momento, non Aí sí. necesitan esa resposta por escrito. Pódense respostar por escrito ou non, eso xa, Non. é dicir, o que queiran. Pero na acta só se reflexa o que se di na propia sesión. Queda como respostada. Sí, pero pódese responder igual ou ampliar por escrito independentemente, sí. Pues moitas grazas. Pasamos ao punto 3, que é o expediente 449-2026, modificación de porcentaxe en gastos plurianuais. Pois ben, como ven vostedes, isto é un asunto que afecta a un gasto plurianual, como xa día o título, vai referenciado co programa EDIL, no que o goberno deste Concello, conxuntamente ou patrocinados ou promovidos pola Diputación, pero encabezados tamén por Barbadás, porque somos o único concello que ten máis de 10.000 habitantes e que era preciso contar cun concello desa poboación ou máis, fomos todos nós, Barbadás, San Cibrao, Toén, Barbadás, San Cibrao, Pereiro, e a Diputación de conseguir unha subvención, un financiamento da Unión Europea de perto de 7 millóns de euros. Pois ben, aí hai que facer unha aportación por parte dos diversos concellos que participan neste programa e hai que asinar un convenio de financiamento. Ao ser un gasto que se alonga no tempo, neste caso, a 3 anos, pois ten que vir a pleno. As cantidades xa teñen vostedes aí no documento e tamén xa foi explicado pola señora interventora no pleno. Iso na comisión, perdón. Don Ramón. A ver, para o BNG, pois, bueno, vende efectivamente o que supón esa cifra de arriba de 7 millóns de euros, 7.275.000, que acaba de referir o alcalde do porcentaxe total deste proxecto Ourense Sur, e que, bueno, unha parte importante pois tamén venden da Unión Europea, eses 4.300.000 euros. E, bueno, do dinheiro restante entendemos que Barbadas, efectivamente ten que pôr unhas cifras por riba da mesa neste 26, no 27 e no 28. E o noso criterio son cifras tamén pois excesivas tamén para no concreto, para o beneficio que ao final se entende que este proxecto deste plan Ourense Sur trae para o noso Concello. É dicir, falase no proxecto de sendas peonís, sendas ciclistas, recuperación do Barbaña, non teñen nada que facer para recuperar o Barbaña. Pero vemos que efectivamente o Concello do Pereiro arrimou moito máis a asco a súa sardiña, é dicir, porque aí falan de humanización do lugar do Pereiro, de equipamento cultural, de vivendas sociais, falan de, bueno, é dicir, aquí salen moitas cousas en prensa. O Concello de San Cibrao fala dun centro interxeracional e Barbadás fala dunha mellora dun pabellón deportivo, por tanto, entendemos que aí o señor Menor pois leva, non sei, leva moito máis ar de ganar, por tanto, nós non concordamos con este punto. Vale, gracias. Moitas grazas. Ten a palabra a vocera do Partido Socialista. Moitas grazas. Pois nós, efectivamente, cualquera subvención, sexa de Europa, sexa da Xunta, sexa da Diputación, benvida sexa. Temos a dúbida respecto ao contido, non respecto ás contías, respecto ao contido dos investimentos, queríamos saber, se xa non lo poden dicir hoxe, cuáles serían os primeiros proxectos que se acometerían en 2026. O vocero ou vocera do Partido Popular ten a palabra. Nada, el Partido Popular está totalmente de acuerdo con lo que se trae hoy a pleno y nada, estamos, ya dije, totalmente de acuerdo. Es un programa europeo, Ourense Sur, que realmente ahora lo que traemos es la senda peonil, entiendo, entre los tres concellos, San Cibrao, Pereiro y Barbadás, y realmente, señor Sarín, hay más proyectos en esos 7 millones que van para Barbadás, se lo explicará, me imagino, el señor alcalde. Entonces, lea usted la prensa, mejor. Sí, la prensa, sí. Pero yo, si quiere, también se la paso. Vale, hay que estar informados cuando se viene a un pleno. Vale, entonces, bueno, pues estamos totalmente de acuerdo. Efectivamente, lo que decía el señor alcalde, se necesitaba un concello más de 10.000 habitantes y Barbadás entra en ese trío, vamos a decirlo así, de los tres concellos para realmente pues entrar en estos 7 millones con diversos proyectos que se van a ejecutar en Barbadás, que me imagino que el señor alcalde ahora mismo pues le informará. Gracias, señor alcalde.
Moitas grazas, doña Chel. Vai respostar en primeiro lugar don Daniel Rey. De 3 minutos. Boa tarde a todas e a todos. Bueno, primeiro, lamento, señor Sarín, que non teña información. Eu voulle a facer partícipe de toda a información que teña. Tamén lle digo que o Diario La Región igual non é o mellor para ser informado desas cuestións. A señora Vitoria decirlle que prioridades, que proxectos son os prioritarios. Bueno, o primeiro, como ben saben vostedes, é a de interconexión entre os 3 concellos, porque eso é a base do proxecto xeral. Vale, o primeiro é esa senda peonil entre a Valenzá e, no caso do noso concello, entre a Valenzá e o término municipal de San Cibrao, a altura de Pontón, que conecta ca senda que une ca Boutureira. E o segundo, a nivel de prioridade, vai ser a accesibilidade ao centro de saúde. A solución que nos propoñen os técnicos. Como ben saben vostedes, os proxectos van ser elaborados pola Diputación a través da empresa pública Traxa. Probablemente teñen que variar algúns dos proxectos porque, tal e como se plantexaban na solicitude da subvención, pois poden ser irrealizables. Entón, para poder levarse a cabo van ter que ser modificados. Así que o primeiro vai ser a senda peonil, o segundo, accesibilidade mecánica ao centro de saúde mediante a solución técnica que nos digan os técnicos, e a terceira vai ser a cubrición da pista da Solaina. Moitas grazas. Don Ramón, Bloque Nacionalista. Nada, nós reiterar o noso posicionamento, podemos estar de acordo en que efectivamente poden ser proxectos interesantes, pero logo nós descoñecíamos toda esta relación de proxectos. Eu, o que lín efectivamente no medio de comunicación é o que veño de referirme, que en Barbadás o único proxecto que se reflectía aquí era a mellora dun pabellón polideportivo e que outros concellos levaban moito máis proxectos, como reseñei na primeira intervención. Entón, bueno, mas nada, nos pode parecer interesantes o tema da accesibilidade ao centro de saúde, nos pode parecer interesantes determinadas cuestións que nós, desde logo, xa no seu momento tamén solicitamos, pero non concordamos co expediente psíquico e coa información que nel se verteu. Grazas. Gracias a vostede. Ten a palabra a vocera do Partido Socialista. Bueno, quédanos a dúbida, unha vez que se prioriza primeiro, segundo e terceiro, quédanos a dúbida de que ocurriría ca financiación que creo entender que faltaba para o Polideportivo Municipal. Non sei se iso tamén se inclúe no financiamento previsto para o 26, dado que esa obra ten que estar rematada. Ten a palabra a voceira do Partido Popular. Ya ve, señor Sarín, hemos pasado de no tener ninguna información anteriormente y ahora me tengo que dirigir al Partido Socialista, que ahora mismo está en la oposición, pero realmente es muy triste que hoy vengamos y que nos enteremos. Ya nos habíamos enterado anteriormente, no por la región, sino por otros medios de comunicación, de cuáles iban a ser pues, los proyectos del Plan Edil. Efectivamente, uno de los que creemos que aquí ya trajo el Partido Popular fue varias mociones para cubrir una de las pistas deportivas que aquí mismo ahora se está llevando a cabo, que va a ser la pista de la Solaina, la cubrición de la pista de la Solaina, y después la accesibilidad al centro de salud. Todos somos conocedores de que se han presentado a través del Partido Popular pues para solicitar un ascensor que fuera directamente pues, al centro de salud. Bueno, explicará el señor alcalde después que realmente pues a lo mejor la accesibilidad nos dirán cómo va a ser al centro de salud y realmente pues la Diputación con los técnicos que allí tienen verán la mejor manera pues si ese ascensor no es pues o una rampa o lo que nos podrán explicar. Pero la diferencia que vemos en 3 personas ahora mismo que están dirigiendo este grupo de gobierno, pues realmente que la información que teníamos antes, el Partido Popular, grupo mayoritario de la oposición, era cero. Y quiero que quede muy claro para los vecinos, en cualquier área que ustedes tenían y manejaban era cero. Si nosotros no teníamos ninguna información, nos enterábamos por la prensa. Ahora mismo sí tenemos información y eso es lo que realmente tenemos que agradecer, pues en este momento al grupo de gobierno, en que realmente nos estén informando de todos los proyectos que se van a hacer. Creo que hemos mejorado realmente, o sea, si antes eran 7 y ahora son 3, tengo que decir que se ha mejorado en la información que se le da a la oposición en este momento.
Perdón, Ana, no sé que me Sí, dices. rematara. No, estaba usted no seu turno de palabra, doña Chelo. Siete. Non é un diálogo, nin... No, es que no sé qué me decía. Vamos a ver, Éramos 8. 7 del Partido Socialista y una persona de democracia, o sea, un compañero, perdón, concelleiro de Democracia Arensana. Me estoy refiriendo al Partido Socialista porque en este momento doña Victoria era la persona que llevaba infraestructuras, si no me equivoco. Ahora mismo, acompañada pues de otras 6 personas del Partido Socialista, lo está llevando una persona, da igual, el partido está dentro del grupo de gobierno, 3 personas, y tenemos toda la información, y aparte que es una persona que está abierta a que realmente cualquier grupo, no solamente el Partido Popular, le podemos decir, hay esto, si lo puede incorporar, lo va a hacer. Eso es gobernar. Aquí rematando, doña Ya Chelo. termino. Eso es gobernar este concello, no como antes que era 0. Gracias, señor. Gracias a vostede, doña Chelo. Pois ben, como ben, don Serafín ten agora aí toda a documentación, si, o primeiro que hai que facer é, desde logo, esta senda peonil que una os dous concellos, Santibrao e Barbadás, porque é o eixo esencial do que é o proxecto. Este proxecto da Unión Europea contempla precisamente favorecer a mobilidade entre os 3 concellos. Se non fora ese o eixo central do programa da Unión Europea, non podería haber optado a ele. Pero para aclarar, aí ten un boceto non, un cuadrante no que se recoñecen ou se detallan todas as actuacións que se prevén, ademais con o orzamento. Dito eso, o orzamento pódese modificar dentro dos bloques de actuación. Cada unha das actuacións pode ser modificada, pero sempre dentro do encuadre do bloque que está no lateral esquerdo. Pois ben, que contempla esencialmente a máis do que é a senda peonil? Pois ben, o elevador para o centro de saúde que todos e todas reclamamos desde hai tempo, todos contempla eso, pero estáse analizando cal é a proposta do que é a directora de infraestructuras da Deputación e do técnico que a acompañaba nese momento, van a analizar a posibilidade de que sexa un elevador ou ben unha rampa. Van a analizar. Non ven con vos ollos, hai no que dicir, non ven agora con vos ollos técnicos o que é o elevador, porque parece ser que hai que salvar un desnivel relativamente importante. Van a analizar, exactamente, estiveron ali, pero van a analizar a posibilidade dunha rampa na Rúa do Outeiro. Vais a analizar, vanse ver as dúas opcións, de xeito que ademais se humanizaría tamén esa rúa. Pero, bueno, todas as opcións están abertas conforme os estudios técnicos que fará Traxa. Outra obra que se vai a cometer, que é a cubrición da pista polideportiva da Solaina. Aí contemplanse, se non lembro mal, 250.000 euros ou 300.000, probablemente non sexan suficientes. É a ampliación do polideportivo, despois entrarei polo miúdo nese asunto. É a mellora do entorno natural do cauce do río Barbaña. É a ruta Carmen Martín Gaite, por suposto, que xa despois falaremos dela. Ben, realmente o investimento non son 7 millóns de euros, senón que son 10 millóns de euros, dos que a Deputación se comprometeu a conseguir o resto que falta por obter en canto a financiamento. É dicir, o que hai son unha subvención europea que financia o 70% do programa, de que son 7.400.000 e algún mil euros, e os outros 2,5 millóns que faltan, hai un compromiso da Deputación de ir conseguindo financiamento de outras administracións. Bueno, insisto que a semana pasada tivemos unha reunión con Traxa, un técnico de Traxa que a propia directora de infraestructuras da Deputación. En relación ao polideportivo, pois está contemplado aí, como vostede sabe, dona Victoria. Vostede estivo no cerne de elaboración deste documento. Non sabe perfectamente que no polideportivo se contemplan 650.000 euros, que veremos a que destino van, porque hai outros 617.000 euros da Deputación, da Xunta de Galicia, tenemos que ver como se axusta. Entón, hai que ver como axustamos eses 3 aspectos, Deputación, Xunta e Unión Europea, analizarase. Pero vostede sabe, ten o cuadrante, non sei se levou con vostede, pero ten o cuadrante de todas esas actuacións. Entón, pouco máis. Os proxectos están... A ver, que diga, fale vostede, por favor. No, que, nada, simplemente que parece que non estamos sobre proxectos pechados, porque quere dicir o alcalde que nese recuadro esquerdo, que é o obxectivo das actuacións, vale, pois, sempre que vaya enfocado nese senso, pois que poden modificarse puntualmente os proxectos, vale. Evidentemente, agora, pois, como
neste caso concreto do elevador do centro de saúde, pois os técnicos estiveron no lugar, porque, ao principio, os técnicos desta casa, ou, bueno, desta casa non, senón os que se contrataron no seu momento, bueno, pois, preveía un elevador, non sei se é do ano 2016 ou 17, vale, se non me equivoco. E agora mesmo, pois, os técnicos non o ven viable, os que van a elaborarse e tal, e como opción prioritaria, pois, ven unha rampa na rúa Van do a Outeiro. analizar as dúas posibilidades e decidirán cales serán. É dicir, que non son proxectos pechados, sino que poden ser remodelados. E como dixen ao principio, no bloque que figura á esquerda é un bloque de actuacións. E dentro dese bloque de actuacións subdivídense en actuacións máis concretas. Pois, por exemplo, actuacións deportivas. Hai, se non lembro mal, 250.000 euros, creo que é para a cubrición das solanes e 150.000 euros para o polideportivo, creo que é así. Bueno, pois pódense compensar dun lado ao outro, dunha das actuacións polo miúdo a outra. Pero, bueno, o polideportivo vaise financiar conforme vayamos vendo que haxa posibilidades de facelo, pero vaise facer. Algunha pregunta máis ou quere... Xa intervimos 2 veces, non? Si. Pois procede votación. Votos a favor? Abstencións? Moitas grazas. Pasamos ao cuarto punto, que é a aprobación, expediente 184/2026, aprobación do convenio coa Consellería de Presidencia, Xustiza e Deportes da Xunta de Galicia para a asunción pola Administración Xeral da Comunidade Autónoma de Galicia da convocatoria e desenvolvemento dos procesos selectivos unitarios para o acceso ás diferentes categorías do seu corpo de Policía Local e as prazas de auxiliares de Policía Local. Ben, isto é un convenio que xa se asinou anos atrás e que ten como finalidade a contratación de policías locais, contratación non, selección de policías locais e axentes da Policía Local, auxiliares da Policía Local. Por lo tanto, é un programa ou un convenio coa AGASP a efectos de que o proceso sexa o máis transparente posible, o máis acorde á legalidade, quen se encargará de vixiar ese proceso e de seleccionar o persoal que no seu momento acudirá a traballar ao Concello de Barbadás será a Academia Galega de Seguridade. Non ten preguntas. O Bloque Nacionalista? Sí. Bueno, a ver, en primeiro lugar, quero matizar un pouco o sentido do voto que tuvo BNG no punto anterior. Non é que nos abstiveramos porque non estiveramos de acordo cos proxectos e tal. Abstivémonos pola forma da tramitación do expediente, porque nós a información que tiñamos era a que viña aquí no expediente, que era ninguna, e tiñamos información de prensa. É dicir, agora nos veñen aquí con toda esta serie de proxectos que as que o BNG pode concordar, porque nós, de feito, o tema do elevador para o centro de saúde que o Partido Popular reservou aquel terreno no Alto do Monte, pedímolo desde o minuto cero. Vale, entón nos podemos concordar efectivamente con obras dese proxecto, pero non co formato en como se trouxe este expediente de aprobación, polo tanto, ese é o sentido do noso voto en abstención. Bueno, e xa en relación co punto que nos traen da aprobación deste convenio coa Consellería da Presidencia, pois, bueno, visto a documentación que figura no expediente, dado que ese convenio vixente databa do 18, serie do 3 do 18, prorrogado ao 16 do 2 do 22, polo tanto non proceden máis prórrogas, se visualiza na distinta documentación do expediente que efectivamente non proceden máis prórrogas e que polo tanto hai que, é dicir, houve despois esa prórroga agora que data a 2026 e que polo tanto se hoxe se aproba este novo convenio a 2026 ten evidentemente esa duración de 4 anos. Bueno, dicir que o convenio reseñase tamén efectivamente no expediente que non afecta a estabilidade orzamentaria, senón que non hai un contido económico específico no mesmo, polo que no BNG acreditamos na necesidade eu o teño manifestado en varias ocasións este portavoz, dado as quendas de traballo que ten o Servicio da Policía Local, pois casi doblar o número de efectivos que teñen hoxe para que fin de semana está dando a situación de que se está chamando a veces a Policía Local e o efectivo que hai, que en moitas ocasións, lle di, mire, chamen a Guardia Civil porque é que eu non vou actuar. Ese é o
Vale, grazas. Moitas grazas a vostede. Ten a palabra a voceira do Partido Socialista. Non sei se o conselleiro do Partido Galego intervén. Un momento. Non, dixo que non quería falar. Un momento, por favor. Estamos na segunda. Estamos na primeira quenda ainda, e non quixo falar. Ah, vale. Sigo falando, entón. Sí. Vale, perdón, é que ao mellor despisteime eu. Sí. Nada, nos respecto deste punto temos a única dúbida de saber como está o tema da praza de Policía Local por mobilidade e como está a outra praza. As dúas, en que punto están, que creo que é máis adiantada administrativamente falando, é a de mobilidade, e despois como está a seguinte praza e cales son os prazos e as previsións que ten o Goberno de cubrición desa praza para mellorar o servizo. Grazas. Moitas grazas. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Sí, grazas, señor alcalde, boa tarde a todas e a todos. A ver, pois, como fixemos xa no ano 2018, pois congratulámonos que este tipo de convenios cheguen aos concellos de Galicia. Foi por aquel entón co decreto de 2017 e benvido sexa nun esforzo da Xunta de Galicia por facilitarlle os traballos a todos os concellos nun proceso moi farragoso como son as convocatorias e a selección do persoal da Policía Local. Dito isto, parabéns por a sinatura que se vai a facer deste novo convenio, e o que non quita a sinatura deste convenio é o paliar a escasez e o déficit de policías locais e de medios no noso concello. Esa é unha misión e unha tarefa do grupo de goberno. E insisto, non por asinar este convenio se van a paliar eso. Aí teñense que pôr vostedes as pilas e traballar para conquerir para Barbadás unha mellora na seguridade a través de efectivos, tanto humanos como físicos e materiais na nosa policía local. Vamos a votar, como non podría ser de outro xeito, favorablemente este acordo. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas a vostede. Simplemente informar que na dación de contas daremos conta dos trámites que se están a facer no ámbito da Policía Local. Don Ramón, segunda intervención, se quere Sí, falar. agora sí, porque como isto é grabado, grabado non, é grabado e nos están vendo en directo. Non era como antes, só tiñan acceso ás actas, e as actas creo que non as líamos casi nin nos. Entón, en aras a eso, señor Sarín, vostede estuvo no goberno. Non pode dicir aquí que non ten información. Están na Diputación. Teñen un grupo na Diputación. Vostede vive profesionalmente da política. E que veña aquí ao pleno a dicir que non sabe que... Mire, eu preguntei, porque desto xa se falou fai uns meses, do tema este do que iban San Cibrao, o Pereiro e Barbadás conxuntamente, porque nos pillaban a nós, claro, xa lle dixen no seu día ao Firvida que nos iban a adiantar pola dereita e ser todos os concellos que xa nos adiantaron. Pero aquí hai as responsabilidades do seu goberno e de quen estaba na Deputación daquelas, do Partido Popular tamén. Lémbranse. Entón, non... En fin, moitas gracias. Perdón, don Serafín, se quere intervir. A intervención en relación con este punto por parte do BNG está feita. Grazas. Moitas grazas. Dona Victoria. Grazas. Pois eu considero que o que nos debería explicar como estamos abordando este punto da Policía Local debería non lo explicar agora, non esperar a dación de contas. Considero que queda máis organizada a información. Pero bueno, na súa man están dar a información cando o considere. Moitas grazas. Moitas grazas. Don Manuel, se quere intervir de novo. A nós danos igual a forma en que se den as contas, xa agora no transcurso do debate desta proposta, como despois ao final do pleno na dación de contas que corresponde ao alcalde. Danos igual. O que sí reclamamos é esa información. Nada máis, grazas. Estaba prevista que teño aquí anotadiña na xenda. Don Daniel, quere intervir vostede agora. Nada, simplemente, isto é un punto de trámite, pero xa que abrimos un poquinho de debate, nada, é dicir que este goberno xa saben vostedes que está intentando, na medida das posibilidades, incrementar tanto a dotación material como de persoal da Policía Local, e así está reflexado nos dous coches que se adquiriron, no etilómetro, nos equipos de comunicación e na dotación que despois, xa con máis detalle, lle dará na dación de contas con respecto ao persoal. Un deles sí que se adianto que está na academia, xa está na academia formándose, xa é funcionario en prácticas do Concello de Barbadás. Pero despois na dación de contas o alcalde lle dará a cumprida conta. Precisamente porque aquí o que estamos falando é dun convenio, non de outra cousa. Procedemos á votación. Votos a favor?
unanimidade. Moitas grazas. Pasamos ao seguinte punto, que é o expediente 463, moción do PSDG-PSOE para que se activen os proxectos e iniciativas para a reforma dos parques do entorno da Igrexa de Piñor, do Fidalguiño en Sobrado e da zona infantil e deportiva de Loiro. Ten a palabra a súa voceira. Ten 5 minutos. Moitas grazas. As zonas recreativas de ocio infantil son fundamentais para que os cativos e cativas disfruten socializando con outras nenas e nenos e potencian a creatividade e a psicomotricidade, entre outros beneficios. En Barbadás hai varios parques infantís que poden ser mellorados a través de reformas que abranguen os peches perimetrais, o solo e os elementos de xogo. Co obxectivo de que estes lugares de xogo infantil sexan mellorados sustancialmente, o Grupo Municipal Socialista presenta esta moción sobre 3 parques que se atopan nunha situación comprometida, pero poderían ser algúns máis. Presentas unha serie de propostas realizadas en base a un traballo previo de gobernanza co apoio técnico imprescindible naquel momento realizado durante varios meses, incluso anos. O obxectivo da moción é aportar solucións de comodidade, inclusividade e calidade das dotacións públicas nos parques infantís do Tanatorio de Piñor, do Fidalguiño en Sobrado e do de Loiro. Ademais, esta proposta inclúe tamén a cimentación da zona deportiva situada a carón do Teleclube de Loiro, un lugar que ata agora está en desuso debido á situación deteriorada na que se atopa. A finalidade da proposta é que estas zonas recreativas se volvan converter en puntos de encontro fundamentais para as familias e para a convivencia veciñal. As melloras pretenden que estes espazos se transformen en zonas lúdicas, modernas, cómodas e inclusivas, adaptadas aos estándares actuais e pensadas para todos os nenos e nenas independentemente das súas capacidades. A rehabilitación e mellora hacia un parque infantil inclusivo do Fidalguiño en Sobrado xa conta con un proxecto técnico no que se inclúe a mellora dos elementos de xogo, a sustitución do bambán e do tobogán coa instalación de elementos inclusivos, o cambio do pavimento a caucho e a mellora do peche perimetral. No que se refire ao Parque Infantil de Loiro, hai que ter en conta que hai unha serie de deficiencias que afectan ao seu uso e mantemento. En meses anteriores realizáronse visitas de comprobación para proceder á cuantificación económica co apoio de técnicos especialistas en zonas de ocio para buscar unha solución á caída, existindo xa un orzamento para a súa reforma. A actual superficie de área do Parque Infantil de Loiro provoca a aparición constante de malas ervas que xeran un entorno pouco hixénico e de difícil conservación. Así mesmo, a presenza de árbores sobre a zona de xogo provoca unha frecuente caída de restos vegetais, comprometendo a súa seguridade. Por esta razón, é preciso a retirada de area e sustitución por outro elemento, caucho ou céspede artificial, e a modernización e reforma do mobiliario e do peche. Na zona deportiva de Loiro, cuxo formigonado estaba previsto para o ano 2026, é preciso unha intervención urxente. O actual estado deste espazo coberto de barro e malas ervas impiden por completo a práctica de calquera deporte. As porterías e canastras foron cambiadas recentemente, pero é necesaria unha intervención integral. Respecto ao parque situado na zona da Igrexa de Piñor, indicar que se atopa nun estado deteriorado e sen uso efectivo por estas causas. Dende o PSDG lembramos ao Grupo de Goberno que esta intervención pode efectuarse case automáticamente tendo en conta que se atopaba incluída no anexo de investimentos dos orzamentos municipais de 2025 que foron prorrogados. Resulta necesario executar a reforma procedendo a mellorar o solo e sustituir os elementos de xogo, os soletos que ali se atopan e mellorando a zona perimetral. Esta zona de esparcemento situada nas inmediacións do Parque do Tanatorio de Piñor tamén debería ser obxecto de mellora instalando un mobiliario acaído. É fundamental pôr en valor o cruceiro de Zama, un elemento histórico e de gran valor patrimonial, cultural, turístico para o Concello de Barbadás. Do mesmo xeito, dende o Grupo Socialista consideramos necesaria e aproveitando de realizarse esta iniciativa que se mellore a fonte ubicada nese mesmo entorno que constitúe unha homenaxe do pobo de Piñor a unha muller, Jacinta Feijóo, que liderou o movemento asociativo e que merece ser conservada e dignificada como símbolo da memoria colectiva. Os acordos son os seguintes: instar ao Grupo de Goberno a buscar financiamento para proceder á reforma dos parques Fidalguiño en Sobrado e o de Loiro, instala ao Goberno local a habilitar unha partida orzamentaria para formigonar a zona deportiva de Loiro situada a carón do antigo Teleclube e instar, por último, os gobernantes locais a que efectivicen a reforma do Parque do Tanatorio de Piñor a través dunha partida que se recollía no anexo de investimentos de 2025.
Moitas grazas. Moitas gracias a vostede. Don Ramón, ten Sí, 3 moitas minutos. gracias. Bueno, este tipo de mocións, pois vamos sempre a apoialas porque é mellorar os espazos públicos dos que dispón o Concello. Simplemente quixéramos pedir, se é posible, que engadiran un cuarto punto, que sería instar ao grupo de goberno a manter todos os parques do Concello en estado óptimo de uso e seguridade en tempo real. Tempo real ou ca máxima entendémonos. A parte deso, dicirlle que, como falan aquí do tanatorio de Piñor, pois pedirlle aos gobernantes locais, como anuncian aquí, que non o fixo anterior a gobernanta local, que as sinais que se poñan novas que se poñan en galego. Do aparcamento del cementerio, pois o aparcamento do cemiterio. Moitas gracias. Grazas, don Ramón. Ten a palabra o Bloque Nacionalista Galego. 3 minutiños. Bueno, reseñase pois na moción do PSOE que hai proxectos e ata algúns orzamentados, incluídos no anexo de investimento do orzamento de 2025, bueno, e claro, queda isto un pouco no aire que por que non se fixo no 2025, volvemos un pouco ao mesmo, é dicir, a decir que efectivamente un orzamento que se presenta no mes de setembro, que se aproba e non se aprobe, que ten unha vixencia de 2 meses máis menos, efectivamente é inviable que no 2025 pudera efectivizarse porque non tuvo tempos para eso. É dicir, un orzamento, como dixemos en moitas ocasións, hai que traelo a final de ano e cos tempos precisos para que teña unha vixencia dos 12 meses. Bueno, decir que en relación co acordo 2, concordamos co sentido da moción, pero, bueno, por cuestionar e matizar algunha das cuestións vinculadas aos distintos acordos, fala da zona deportiva de Loiro, ao lado do antigo teleclube, bueno, nos consideramos que efectivamente hai que melloralos, efectivamente hai canastas novas e hai porterías novas e tal, pero hoxe esa zona é pois un estacionamento da xente que vai pois as actividades que organiza a Asociación Cultural Loiro na Memoria, no verán ou tal, é dicir, prácticamente é eso, está ao lado do teleclube, unha zona tal, e que non se usa a nivel deportivo, non sei o uso que ten, pero sei que non é máis que un estacionamento máis, algo que tamén temos que ir pensando xa, buscar alternativas nas distintas parroquias do rural a lugares que nos permitan ter estacionamentos públicos onde a xente pode estacionar os seus coches e non facelo onde quera e como quera, que é o que sucede hoxe na actualidade. Vexase Sobrado, por exemplo, os estacionamentos normais da veciñanza se por riba das bellas rúas. Pois que habrá que ter lugares que permitan que a xente estacione con corrección en lugares públicos. En relación co acordo 1, cando se refire, entre outros, a reforma do Parque do Fidalguiño en Sombrado, concordamos, aí vénsenos un pouco a cabeza actuacións tamén melloras que non ten que ver ca moción, pero que un pouco por cuestión territorial, melloras tamén nas conducións das pluviais a respecto da Rúa do Prado ou rúas adxacentes que tamén necesitan de melloras a respecto do firme, o respecto das conducións de pluviais das aguas que baixan da zona recreativa do Fidalguiño, e que non me consta que se efectivizaran. E en respecto ao acordo 3, bueno, pois tamén se fala na propia moción, na exposición de motivos, bueno, refírese pois ao tanatorio de Piñor, e, bueno, onde a mí me consta, en Barbadar non temos tanatorios, temos velorios, que están mal indicados. Hai rótulos de cando se habilitaron coa expresión de tanatorio, aquí non hai tanatopraxia. Vale, entón, quero dicir que, bueno, non, con eso tampouco implica que vayamos que fagamos ninguna emenda sobre o tema da moción, simplemente é unha cuestión dentro do anecdotario, nada máis. Gracias. Moitas grazas, don Serafín. Ten a palabra a voceira ou voceiro do Partido Popular. Ola, moi boas a todos e a todas. Bueno, pois efectivamente, é dicir, o Partido Popular claro que quere que haya uns parques e pistas deportivas en condicións para todos. Ao mesmo tempo, tamén ese traballo de gobernanza previo que vostedes din que creo que xa tiña que ter resultados antes, é dicir, levaban 10 anos gobernando, entón é algo que xa se podría ter bastante adiantado. Así igual non sería preciso presentar esta moción prácticamente pois un mes despois de deixar as súas responsabilidades.
Claro que queremos ter mellores parques, pero non somente estes. Efectivamente, hai varios que se encontran moi mal mantidos. Bueno, a ver, esperemos que o goberno actual pois tome algunha determinación. Según di, xa tiñan orzamentos pedidos, por lo tanto estará cuantificado o que fai falta para podelos poñer ben. Supoño que estarán a disposición do actual concelleiro. Por lo tanto, eso, pero que se poña en contacto incluso cos veciños antes de tomar algunha decisión, por si acaso, pues, para corroborar que é unha reforma caída ou que se poda plantear. No Parque de Loiro, efectivamente, ainda deixou vostedes unhas deficiencias que de cara ao mantenimento, pero, bueno, que debía de ser da súa competencia, deixo claro na moción, pero, bueno. O Parque de Sobrado do Figalguiño constanos que é moi demandado e que é usado por veciños e visitantes. Entonces apoiamos firmemente que se leva a cabo este tema, pero, bueno, sempre que cumpla cas expectativas dos veciños. Supoño que, de novo, pois se corroboraría con eles e cos usuarios pois que ha caído o que se quere facer ali. En caso do parque a carón do tanatorio ou velorio de Piñor, é algo distinto, é dicir, quizá o mellor igual pois teño todavía máis conocemento por eu ser precisamente deste pobo. Creo que, bueno, igual aí hai unhas diferencias porque vostede prioriza ao mellor esta necesidade e incluso porque vexo que estaba xa engadida no orzamento de 2025, pero eu considero, creo que apoiado por varios veciños, que prácticamente é un parque sin demanda. É dicir, se é un parque que ten que estar o mellor mantido posible, que o mellor con eso era suficiente para a pouca demanda que ten. Outra cousa distinta, obviamente, sería eso, o cruceiro, que tamén simplemente con unha boa conservación, que é do que se trata, e a fonte que está ao lado, que efectivamente da nosa querida veciña Xacinta, adicada polos veciños do pobo. Entonces creo que simplemente con un mantemento e unha limpeza e tal, pois creo que estaría bastante arranxado. O que si o mellor igual se podía facer se houbera un excedente desa partida é para dar, sobre todo, ese cruceiro, poñelo en valor, e que efectivamente pois se generara unha nova pista que chegara, por exemplo, ao Mundideu, que pasaría xusto por diante e chegaría a conectar eses veciños co pobo de Piñor. Moitas grazas. Ten a palabra o señor Tinente Alcalde. Ten 3 minutos. Gracias novamente, señor alcalde. Bueno, a verdade é que se mezclan tantos contidos nunha moción que non me vai dar tempo a respostar a todo. Bueno, como non, este goberno, calquer goberno, pois vai a sempre apoiar a mellora dos espazos públicos. Pero tamén lles digo unha cosa, lles adianto, como moitos de vos saben. Vamos a elaborar un plan de racionalización. Ahora mesmo mencionou o concelleiro Lloves que hai parques que efectivamente non teñen demanda. Porque vamos a manter, vamos a centrar recursos en cousas que non teñen demanda. Eu prefiro un parque mantido que 3 mal mantidos, e creo que eso é de sentido común. Entón, atendendo a ese plan, a ese estudio de racionalización dos espazos públicos, é que vamos a actuar. Aquí falan de 3 en concreto, que está moi ben, que hai que actuar sobre eles, pero previamente vamos a estudar cal é o estado actual e cal vai ser a necesidade en cada pobo, en cada parroquia. De feito, xa es adianto que no Parque da Area Gorda estáse procedendo ao seu desmontaxe, precisamente para levar os elementos de xogo a outros parques con maior demanda e para que ese parque non se convirta como se convertiu nun espacio residual e marxinal. Ben, a zona deportiva de Loiro, concretamente vou a facer mención a eso. A zona deportiva de Loiro, claro que é unha demanda, ahora mesmo é un lameiro, ni máis ni menos, pero non se trata só de botar unha solera de formigón. Hai que facer movimento de terras, hai que facer unha recollida de augas, e hai que facer unha obra que non só se trata de botar unha soleira de formigón. Así que hai que estudialo cos técnicos como leválo a cabo. Con respecto tamén, eu vou así dando pinceladas que fun apuntando por aquí. Caucho en zonas verdes. Non se vai instalar ningún caucho en zonas verdes, mentres este concelleiro sexa concelleiro. Por qué? Porque hai un regulamento europeo
de control de microplásticos, concretamente o 2023-2055, que proíbe a comercialización de microplásticos alá polo 2031. E inclúe explícitamente o granulado de caucho, o seu uso nos campos de fútbol, en parques infantís, en superficies deportivas, co cual, simplemente por conciencia medioambiental, este concelleiro non vai instalar caucho a non ser que se modifique esa normativa. O BNG menciona tamén na Rúa de Prados pluviais, así como que o Pisuerga pasa por Valladolid, xa está aquela rejilla xa está limpa e aquel caño que estaba roto xa está reparado. Pista do Mundideu. A pista do Mundideu hai un proxecto que sabe Vitoria tamén del, porque estuvemos ali ela e eu, non é unha idea miña, senón que é do anterior goberno, é unha pista que se vai a facer desde a urbanización de Mundidou hasta abaixo na curva da... Agora non lembro o nome da rúa. Bueno, do cruceiro de Zama pa diante, vamos, basicamente. Os estacionamentos nas parroquias, señor Sarín, pois sabe vostede que conlevan pois un espacio público necesario e que ten que estar contemplado no planeamento urbanístico. Senón, evidentemente, non se poden habilitar lameiros para plazas de estacionamento. E con respecto ao espírito da moción, eu estou de acordo. Moitas grazas. Ten a palabra a señora voceira, dona Victoria. 3 minutos agora. Bueno, decían vostedes que por que traemos estos 3 parques para a súa reforma. Evidentemente porque todo está baseado en demandas veciñais durante sucesivos anos. Dentro dos 2015 non, pero desde o 2016 que houve un goberno progresista aquí en Barbadas, evidentemente deuselle prioridade ás zonas infantiles e de ocio, aos parques, e renováronse numerosos parques. Estes 3 quedan, pero quedan algún outro máis, queda o de Pontón, e queda o da urbanización do Viso, e bueno, e algúns quedarán á espera do plan de racionalización do actual goberno para o mellor desaparecer, pero bueno, nós hoxe traemos estes 3 parques. O Parque Fidalguiño de Loiro é unha demanda veciñal xa antiga, xa é un proxecto que ten varios anos e que pois non é fácil obter financiamento para leválo a cabo, pero está aí, sigue sendo unha demanda veciñal, é un lugar de que concentra un número importante de cativos e cativas e de xente moza que vai a esa zona recreativa, porque aí faise deporte, os nenos fanse cumpleanos, practicas o tenis, o baloncesto, e logo os nenos, pois evidentemente están nesa zona de ocio que pode ser mellorada coa instalación de elementos inclusivos. Respecto ao Parque do Tanatorio de Piñor, tamén é unha demanda veciñal, estaba recollida nos orzamentos municipales antes deste plan de racionalización. E respecto ao de Loiro, xa había un presuposto e sí que se... Bueno, teño aquí o presuposto, e sí que se propoñían dúas alternativas, que unha delas é a tendencia agora mesmo, que é o céspede artificial, e a outra era do caucho. Entonces, congratúlanos que todos os grupos estén de acordo en levar a cabo estas melloras. Evidentemente, sí que aceptamos a emenda do Partido Galego para instar ao Goberno a levar unha maior intensificación do mantemento de parques e zonas de ocio infantil. O importante de todo isto é ter vontade política de facelo pouco a pouco, por fases, ou en base a ese plan esperado de racionalización. Moitas grazas. Moitas grazas, dona Victoria. Don Ramón, ten a palabra. Si, nada, agradecer que inclúan a proposta, outro punto máis, porque incidimos en que o que temos agora mesmo temos que mantelo, hai que priorizar, sobre todo as zonas que máis uso teñen, pero non deixar abandonada o que xa temos. Entón, é moi importante o mantemento diario de tornillos, de elementos que estén en mal estado, de madeiras, que suelen ter algúns elementos que se deterioran, sobre todo con este inverno e co anterior que pasamos, e a auga fai moita mella neses elementos. Entonces, sin deixar inversións ambiciosas en certos parques do Concello,
sin deixar de pensar nelo, temos que pensar no mantemento diario do que temos xa e do mantemento que este no estado óptimo, xa digo, desas pequenos detalles que son moi importantes, porque cando unha persoa vai a utilizar un parque, se un banco se move ou está floxo ou tal, pois a imaxe do Concello non queda máis retratada que por exemplo, proxectos ambiciosos de novos parques. Moitas gracias. Moitas grazas, don Ramón. Ten a palabra o vocero do Bloque Nacionalista. Tamén 3 minutos agora. Nada, moi breve, por puntualizar hai un par de cuestións que manifestaron os distintos portavoces. A ver, bueno, que se diga que se un parque non ten demanda, que nos vamos a esquecer, eu, desde logo, no BNG tampouco concordamos neso. Habrá parques que teñen máis demanda e que haxa que atender máis no día a día, porque hai a poboación infantil que usa diariamente ou tal, pois é maior, pois terá que ter unha atención prioritaria, pero que non vamos a deixar a monte pois o que temos como a zona verde como a zona recreativa. Eu agora vense a cabeza o Parque do Comón en Piñor, que está afastado do núcleo de poboación e que xa trouxemos aquí iniciativas nese sentido para a mellora das cubertas dunha zona de ocio que ten, etc. E se temos as cousas, temos que atendelas e telas en orden. Se non, a mellor non telas, evidentemente. E se están, habrá que atendelas. Eu tamén o considero. Ainda que haxa prioridades, non podemos tampouco decir, bueno, pois, ala, aquelo como non ten uso, pois abandonámoslo. Pois se o abandonamos, habrá que darle outro uso. Pero senón hai que mantelo en condición, unhas condicións mínimas. Bueno, xa respecto do que decía das pluviais da Rua de Prado, bueno, en todo caso aí había máis cuestións, máis que as pluviais, tamén era de asentamento de firmes en distintas rúas que entroncaban ca mesma Rúa de Prado de Sobrado. E ao respecto dos estacionamentos, bueno, que se están ou non contemplados no Pexón, bueno, pois poden non estar contemplados, pero que habrá tamén que, ao mellor, se se crean este tipo de estacionamentos, que isto sería un debate para outra moción, de outra cuestión, habrá que pensar tamén en modificar o Pexón. O Pexón non son as tablas de Daimiel, non? Claro, entón habrá que pensar en que se efectivamente temos uns terreos destinados para o Instituto e resulta que a Xunta dice que non ten terreos suficientes, pois o goberno terá que facer os traballos pertinentes para conseguir esa ampliación de terreos aí ou onde sexa. E habrá que modificar o Pexón. Se hai que crear un estacionamento público en determinada parroquia, pois habrá que modificar o Pexón. Efectivamente, nese sentido. É porque senón, se vamos pensar de que co que temos non vamos a ningún lado. Grazas. Grazas a vostede. Ten a palabra a vocero do Partido Popular. Bueno, moi boas de novo. Vamos a ver, o aparcamento que hai en Piñor, ao lado do velorio, pois é do Obispado. Si non me trabuco, mellor igual a sinalización tamén a puxeron eles, non sei, agora mesmo. Pero bueno, nós xa a finales do verán xa habíamos presentado unha moción e incluso habíamos feito videodenuncias por algún mal mantemento nos parques. Non tivemos que ir moi lexos, xa aí na propia Valenzá, no do tren, que está cerca do Carrefour, pois xa había aí algunha deficiencia que se foi arranxando. Agora mismo, de momento, será que ten menos uso ahora nesta época, claro, non nos chegou ainda ninguna demanda sobre ese parque, pero bueno. En cuanto ao Parque do Comón, efectivamente, é dicir, é un parque moi abandonado que se fai difícil e supoño que, bueno, ainda dando un pulo ao anterior goberno, o actual, difícil de vixiar, é dicir, hai moito vandalismo e a día de hoxe está medianamente tapada esa cuberta que no seu día se fixo, que, bueno, que ao mellor tampouco era o sitio máis acaído para facela, pero, bueno, algo había que poñer por si collía a chuvia ali os viandantes, pero, bueno. E en principio, pois nada máis, é dicir, obviamente estamos a favor da moción, do espírito, como se di aquí, ainda que con algunha cousiña, pois, discrepancia que é lóxico e nada máis. Moitas grazas, don Ramón. Ten a palabra o señor Tenente Alcalde. Teño que decir que me gusta o tono que estamos levando no pleno de hoxe, que parece que, bueno, o consenso é posible cando falando entendes a xente. Señor Sarín, bueno, e a todos, cando falo de elaborar un plan de racionalización non é de abandonar ningún sitio, sino de darlle un uso racional en función da demanda que ten. Si unha campa se utiliza como campa, ben sexa para tomar o sol ou para pasear o can, pois que sexa utilizada como tal, e non plantarlle un tobogán ali porque hai que plantarlle un tobogán. Senón ese tobogán igual é mellor instalalo noutro parque que teña demanda, que teña nenos e nenas acotío. Vale.
Así que non me malinterprete, cando sexa ese plan tamén recibiremos aportacións dos diferentes grupos políticos e incluso pois tamén da veciñanza, como non pode ser de outro xeito. Tamén con respecto ao Pexón, este alcalde Vitoria de por aquel entonces, eu e a aparelladora municipal estuvemos en Santiago xa na Dirección Xeral de Urbanismo falando do Pexón. O Pexón, a modificación do Pexón é moi difícil e non contempla calquer escenario que nos podamos querer aquí. Vale, non podemos dicir, quero aquí un terreno para un polideportivo porque sí, quero un terreno para un estacionamento porque sí, non. De feito, Ramón fixo unha demanda concreta que lle pedimos ali e é imposible e inviable. Certo é que estamos traballando na posible implantación de estacionamentos disuasorios, sobre todo na Valenzá, e despois eso poderá levarse as parroquias en función, do resultado que teñamos na Valenzá, que tamén se fará público en breve. E nada, con respecto aos parques, creo que todas e todos estamos de acordo. Sabemos que é difícil estar ao 100% do tempo pendentes de que poder resolver algo no momento dado. Conmino, despois tamén falarei na dación de contas, conmino a xente, a veciñanza toda, a que esas incidencias se trasladan a través dos canles oficiais, sobre todo para potenciar a aplicación que temos do Concello, despois falarei dela, para poder chegar a esas incidencias o antes posible. Moitas gracias. Moitas gracias, don Daniel. Ten un minuto vostede, dona Vitoria. Moitas grazas. Incidir tamén na pista deportiva de Loiro é unha demanda veciñal. Claro que é unha demanda veciñal. Xa nas primeiras ocasións que nos presentamos alá por o ano 2007 non, porque foi máis adiante, 11 creo que foi, xa era unha demanda do pobo. En 2011 era unha demanda do pobo que esa zona había que formigonala. Entonces non é que nos queiramos convertir en zonas deterioradas en zonas de uso se non existe esa demanda. Non está cuantificada a cimentación, o sea, o formigonado da pista de Loiro, pero o resto dos parques están todos cuantificados, o de Sobrado 35.000 euros, o de Piñor 20.000, habería que actualizar os precios, e o de Loiro 35.000. Entón, penso que investir 100.000 euros en parques e seguindo a senda que xa se iniciou en 2015-16, pois non sería ningunha quimera. Moitas grazas. Moitas grazas, dona Vitoria. Procedemos á votación. Perdón, primeiro, aceptan, leo a enmenda por se acaso, a que plantexa vostede, para que quede constancia para o señor secretario. Instar o grupo de goberno a manter en bo estado os parques en tempo real. É así ou quere engadir algo máis ou modificar algo? Para o grupo de goberno a manter A manter en bo estado os instar ao parques grupo de en tempo goberno a real. manter todos os parques do Concello en estado óptimo de uso e seguridade en tempo real. Todos os parques do Concello, hai que engadir, en tempo real, en bo uso. Estado óptimo de uso e seguridade. En estado óptimo. Bueno, tomou nota vostede, non? Si. Vale, votos a favor? Unanimidade. Punto número 6, o expediente 464, moción do PSDG-PSOE para dar continuidade á promoción do paseo literario Carmen Martín Gaite de San Lourenzo de Piñor e reforzar os proxectos vinculados á difusión da obra da escritora universal. Ten a palabra, a súa voceira. Ten 5 minutos novamente. Grazas, señor alcalde. Boa tarde a todas e a todos. O Paseo Literario Carmen Martín Gaite constitúe unha iniciativa de interese cultural educativo que contribúe á posta en valor do patrimonio inmaterial do Concello de Barbadás, ao tempo que promove o coñecemento da autora da literatura do propio territorio. Lonxe de entender a cultura como un adorno ou como unha actividade secundaria, o Concello de Barbadás ten a responsabilidade de asumir políticas culturais activas, continuadas no tempo e con vocación transformadora. Neste sentido, a creación e desenvolvemento do Paseo Literario
Literario supuxo unha aposta clara pola recuperación da memoria, pola dignificación do territorio e pola descentralización da cultura, situando a San Lourenzo de Piñor como espazo de referencia cultural e literaria. Por que presentamos esta moción? Dende a Agrupación Socialista de Barbadás entendemos que o Paseo Literario Carmen Martín Gaite é un recurso cultural xa creado, recoñecido e con potencial. Non se trata de iniciar un novo proxecto nin de incrementar gasto de maneira innecesaria, senón de dar continuidade, coherencia e visibilidade a unha iniciativa municipal que xa demostrou a súa utilidade cultural, educativa e social. É indiscutible que Carmen Martín Gaite é unha figura literaria de referencia vencellada a Barbadás. É unha autora de prestixio internacional, estudada en universidades, presente nos currículos educativos e recoñecida polo público lector. A súa vinculación con San Lourenzo de Piñor é un valor diferencial que outros concellos de Galicia non teñen. Dende a Agrupación Socialista de Barbadás defendemos que non aproveitar esta vinculación é perder unha oportunidade cultural e simbólica. Promover o paseo literario é defender o patrimonio inmaterial de Barbadás e situar o concello nunha rede cultural máis ampla. O Paseo Literario é un proxecto que xa deu resultados. Ao longo das distintas edicións e iniciativas desenvolvidas, o Concello promoveu diversas actuacións orientadas á súa consolidación e difusión, entre as que compre salientar, entre outras, a creación e instalación de paneis informativos, a organización de roteiros literarios abertos á veciñanza, a realización de visitas guiadas cun enfoque divulgativo e educativo, así como a colaboración con centros de ensino daqui do Concello. Así mesmo, o Paseo Literario serviu como marco para actividades culturais complementarias do Concello. 2025 decretouse aquí, no pleno de xaneiro de 2025, ano Carmen Martín Gaite, coincidindo co centenario do seu nacemento. 200 escolares de excelencia académica visitaron dende as 17 comunidades autónomas de España San Lourenzo de Piñor coa ruta Quetzal. Un centenar de docentes de toda Galicia, a través do CAFI, do Centro Autonómico de Formación e Innovación, realizaron o paseo e visitaron o Penedo do Tangaraño. Creouse o recanto das letras en torno á Fonte do Regueiro, etc., etc., etc. Estas actuacións contribuíron a reforzar a proxección cultural de Barbadás máis alá do seu ámbito estritamente local. Estas actuacións demostraron que o proxecto funciona cando hai vontade política. Esta moción non vai contra ninguén, vai a favor de aproveitar o que xa existe, poñer en valor un recurso propio e fortalecer a política cultural municipal. Dende o PSOE de Barbadás tendemos a man ao Goberno para traballar conxuntamente, pero tamén exiximos compromiso, planificación e continuidade, porque a cultura non pode depender do azar nin da improvisación. Por todo o exposto, o Grupo Municipal Socialista de Barbadás considera oportuno e necesario que se acaden os seguintes acordos. Instar ao Goberno municipal a reafirmar o seu compromiso co Paseo Literario Carmen Martín Gaite, recoñecendo o seu valor cultural, educativo e patrimonial e garantindo a súa continuidade a través da colaboración cos profesionais que xa iniciaron e contribuíron co éxito deste proxecto. Instar ao Goberno municipal a colocación de postes e paneis de sinalización da ruta centro do Paseo Literario en Aceiro Corten, así como instalación de paneis informativos e material audiovisual no local social de Piñor, financiados íntegramente 100% pola Consellería de Cultura e da Consellería de Turismo da Xunta de Galicia. Instar ao Goberno local a implementar o anteproxecto das obras contempladas no Plan Director da Ruta Centro que concentra a esencia Martín Gaite na parroquia de San Lourenzo de Piñor a través do Plan Edil. Instar ao Goberno municipal a exixir á Deputación de Ourense que materialice o compromiso adquirido en 2025 de subvencionar a produción do filme Flores de Verán cun importe mínimo de 20.000 euros. Instar ao Grupo Municipal a continuar a promoción do Paseo Literario mediante estrategias planificadas de difusión nos medios de comunicación do Concello. Instar ao Grupo Municipal a impulsar unha programación regular e continuada de actividades culturais e educativas vinculados ao paseo e, finalmente, instar ao Grupo Municipal a explorar vías de colaboración e tamén a manter as que xa existen, as que están establecidas con outras administracións públicas como a Xunta de Galicia, a Universidade de Salamanca, a UNED, institucións culturais, co obxectivo de consolidar o paseo literario como un referente cultural de ámbito supramunicipal. Moitas grazas. Ten a palabra don Ramón. Moitas gracias. Bueno, vamos a ver. En primeiro lugar, estamos de acordo e nos apoiamos cando foi a promoción do, o ano Martín Gaite e todo o que se fixo durante ese ano para
para visibilizar quen foi Martín Gaite, que non naceu en Piñor, senón que veu a pasar unhos veráns e reflexou nalgúns libros dos que escribiu. Unha gran escritora, recoñecida internacionalmente, pero que non fixo nada polo povo. E máis, cando se foi, por o que coñecemos nós, a requerirse o seu apoio a unha certa causa en Piñor, nin recibiu a xente que foi ali. Entón, mire, o texto que están aquí vostedes, recoñecendo a figura de Martín Gaite como unha gran escritora, que lle reconocemos este ano todo o que fixemos por ela, e incluso estamos de acordo no punto 1, no 4, no 5, no 6 ou no 7, en seguir visibilizando eso que fixemos este ano. Ora, isto que veñen aquí, a defensa que acaba de facer vostede, vamos, naceu Castelao en Piñor. Así de claro. Nós solo aprobaríamos todo isto se Castelao nacera en Piñor. Porque unha vez enterados de todos os proxectos que van incluídos no punto 3, vamos, nós non vamos a apoiar eso. Porque os cartos de Barbadás están para o benestar da veciñanza de Barbadás. E vamos, xa digo, en caso de que fose Castelao que houbera nacido en Piñor, xustificaríamos todo eso. Pero Castelao, mire vostede quen é Castelao, o que fixo pola nosa terra, o que permite que nós estemos hoxe aquí. Hoxe aquí sentados, sí, gracias a ese home. Entonces, sí que eso sí que justificaría o que vostedes meteron neses proxectos. E logo non estamos de acordo en que o local social de Piñor sea o centro de interpretación. Non estamos de acordo. Recoñecendo a súa figura, mire, e vou a poñer un exemplo. Foi unha gran escritora, recoñecida internacionalmente, que gañou moitos premios. E nombrou ao seu povo, non, que non era o seu, senón porque pasou unhos veráns ali, é recoñecida no ámbito literario. Pero mire, en Piñor hai un home do que teño o gusto de ser o seu fillo, que foi alumno dun, senón o escultor máis recoñecido desta provincia, que é Antonio Failde, é que pois non escribía con lápis, pero esculpía, o sea, o seu lápis era o cincel e o punteiro. E inzou tanto o Concello de Barbadás como Madrid, en Barcelona, en moitos sitios, esculturas e traballo feito dende aquí, dende un humilde taller debaixo dunha planchada. Ten que ir rematando, don Ramón. Que pasa? Non foi recoñecido no ámbito literario nada. Pero fixo máis ese home, don Ramón, con todos os respetos, que a Martín Gaite por a súa parroquia. Moitas gracias. Moitas gracias a vostede. Ten a palabra o voceiro do Bloque Nacionalista. Deixe-me dicir o nome. Don Manuel Padrón Conde. Nado en Parada de Piñor, e ten hoxe 88 anos, naceu no 1937 en plena Guerra Civil. Moitas gracias. Gracias a vostede, don Serafín Supón. Sí, en relación con esta moción do Grupo Municipal do BNG, pois, bueno, entendemos a necesidade de que efectivamente se sigan potenciando roteiros como o que nos ocupa, o desta escritora Carmen Martín Gaite, que debe de conservarse pois, a pegada desta escritora en relación con Piñor, ese intercambio que efectivamente pudera efectivizarse coa veciñanza de material documental ou cualquier tipo de material que teña que ver ca propia escritora. Dicir que, efectivamente, desde o BNG estamos a favor, como non pode ser de outra maneira, da cultura, e deste caso que nos ocupa, pois da escritora, de Carmen Martín Gaite, non? Polo que entendemos que, efectivamente, se debe seguir potenciando e dando a coñecer a súa figura. Aínda que, a ver, sí que hai cuestións nas que sí que partillamos un pouco o discurso do portavoz do Partido Galego, non? Porque a veces a nos parecenos que é algo excesivo todo o que propoñen os acordos da moción, non? E entendemos que desde o PSOE, pois, digamos, sempre se levou a enésima potencia todo relativo, no caso que nos ocupa,
que pode ser un escritor importante e que ten unha vinculación directa ca parroquia de Piñor, non o negamos e entendemos que efectivamente hai que potenciar unha serie de actividades, pero de logo nos parece un pouco excesivo todo este tipo de acordos que nos propoñen na moción. Gracias. Moitas grazas, don Serafín. Ten a palabra a vocera ou vocero do Partido Popular. Bueno, boas noites xa, de novo. Bueno, antes de nada, pois efectivamente, estamos de acordo en que todo o que promova a cultura no noso Concello nos dé a coñecer fora, pois moito millor. Pero, bueno, tamén debemos de coñecelo os de dentro. É dicir, de feito, vostedes están a pedir unha continuidade dunhos paseos literarios que conlevan incluso moitas máis cousas nestes acordos, non? Xa vamos por o terceiro, eu asistín aos tres, é dicir, desta corporación ao mellor, pois non todo o mundo asistiu aos tres. Entón, esa pegada, ese éxito que tiveron, eu creo que non foi o agardado, nin entre a veciñanza, nin entre os de fora, ainda que a maioría eran xente de fora, pero desde a veciñanza non só do pobo, sino do Concello en sí. É dicir, ainda agora á tarde, pois falando cunha persoa, pois de outro pobo do Concello, pois me dicía que non tiña nin constancia deso, e a mestra, é dicir, non sei por que non tiña constancia deso. Vamos, eso que asistiron a gran maioría das persoas que asistiran eran mestres, entendidos literarios, é dicir, que, bueno, non sei como pode ser eso. Efectivamente, o ano pasado visitáronos uns escolares que participaban na Ruta Canzal, creo que foi unha das poucas actividades, aparte da dos mestres que tamén foron por ali, e unha película que, bueno, supoño que sería unha iniciativa privada, inda que con unha comprometida axuda pública. Parece que, neste caso, non sei que teñamos que vernos aquí como Concello, a mellor igual me poden aclarar, porque non o sabía, de cara a vinculación ca película. Ten que ir rematando, don E, bueno, seguirei na seguinte interpelación. Moitas grazas. Correspóndelle ao señor Morgado. Boas noites a todas e a todos. Eu vou facer unha intervención generalista, non vou entrar aos acordos punto por punto. O primeiro que quero dicir é que, por suposto, que este goberno está comprometido ca cultura e vai a seguir traballando nese eido da cultura. Pero comparto opinións que se verteron aquí antes de min de que a cultura de Barbadás non é só o Carmen Martín Gaete. Hai outras culturas e hai outras necesidades. Dito isto, nós seguiremos colaborando na difusión da figura da escritora, como non podía ser de outra maneira, pero non vai a ser Carmen Martín Gaete quen monopolice o 100% dos esforzos do Concello no ámbito da cultura. Hai unha segunda parte máis achegada ao terreo, que é que o Partido Socialista presenta aquí unha moción para seguir co proxecto de Carmen Martín Gaete de acordo aos parámetros cos que se iniciaron. Parámetros que veñen de outras persoas, de outras cabezas pensantes e que, ao mellor, este goberno pois non comparte. Pero, aínda compartíndoos, eu entendo que cando alguén ten un proxecto en cernes e quere que se lle dé continuidade, o primeiro que debe facer é poñer toda a información que teña ao servicio de quen sucede, cousa que non se está a dar neste caso. Eu quero que todos vostedes e toda a veciñanza sepa que ao día de hoxe estamos orfos de información do que se estaba facendo nese proxecto. Independentemente de que teñamos máis ou menos interés en darlle a rimbombancia que lle queiramos dar. Pero, ainda querendo facer, hoxe non dispoñemos da información necesaria para cumplir, en concreto, un dos acordos que se refire aos postes de señalización. Sabemos que parece ser que hai uns postes encargados que en algún lado teñen que estar, pero este goberno descoñece ao día de hoxe onde están. E entonces, evidentemente, seguiremos buscando a ver se aparecen
e cando aparezcan, pois, intentaremos instalalos. E finalizo. Vamos a traballar por a cultura, pero por a cultura do Concello, non por unha figura do Concello. Nada máis. Moitas grazas. Ten a palabra neste momento, se non me equivoco, dona Ana, perdón. 3 minutos agora. A ver se son capaz de aproveitar estes 3 minutos ao máximo. Primeiro, decir que hoxe traemos a pleno esta moción que fala de cultura, fala de memoria, fala de identidade, pero tamén fala de futuro. Falamos do paseo literario Carme Martín Gaites a Lourenzo de Piñor e do compromiso que debe asumir este Concello para continuar a súa promoción. Carme Martín Gaites non é só unha das grandes escritoras do século XX. Non o digo eu. Non o digo eu. É unha escritora universal, que xente con un mínimo de cultura o sabe. É unha autora profundamente vencellada a Lourenzo de Piñor, un lugar que marcou a súa infancia, a súa memoria e a súa maneira de mirar o mundo. Piñor non é unha nota ao pé da súa biografía, é un espazo vivido, lembrado e sentido que forma parte do seu universo literario e persoal. Que unha figura deste nivel teña unha relación tan directa cunha parroquia de Barbadás é un privilexio, pero tamén unha responsabilidade pública. Non podemos permitirnos que esta vinculación se dilúa ou se esqueza por falta de impulso institucional. O paseo literario é a ferramenta que temos para facer visible esa relación entre literatura e territorio, entre unha autora universal e un lugar concreto do noso concello, San Lourenzo de Piñor. Isto é unha realidade. Pero esta moción non fala só de pasado, fala tamén do presente, sobre todo do futuro, porque Carme Martín Gaite é ademais un referente feminino imprescindible. Nun tempo no que as mulleres tiñan enormes dificultades para acceder aos espazos de creación, pensamento e recoñecemento, ela abriu camiño cunha voz propia, crítica, lúdica e libre. Pode seguir. Vale. Para as xeracións máis novas, especialmente para as nenas e mozas, Carme Martín Gaite representa a posibilidade de pensar, escribir, crear e ocupar espazo público desta cultura. Reivindicala desde Barbadás é tamén apostar por referentes femininos sólidos, por unha educación en igualdade e por unha cultura que non invisibiliza as achegas das mulleres. O paseo literario permite traballar todo isto dende o local, dende o rural, dende Piñor, dende o espazo público. Permite que a literatura saia dos libros e se converta nunha experiencia accesible, educativa e transformadora. Dende o PSOE de Barbadás entendemos que este proxecto non pode quedar en accións puntuais, nin en recordos ocasionais. Precisa continuidade, promoción e unha programación estable. Despois, se me permiten, o punto número 2 non hai que gastar nada, é unha realidade, está xa feito. Fíxese vostede, señor Concelleiro de Cultura, señor Concelleiro de Cultura e Concelleiro de Turismo, resúltame sorprendente que vostede non saiba de estas intervencións porque a Xunta de Galicia, dende a Consellería de Cultura, aportou en 2025 5.000 euros máis IBE para a sinalización, os postes e uns paneis en aceiro corten, evidentemente. Vostede non sabe onde está, pregúntelle aos técnicos de Cultura. Vostede preguntoume outro día o xoves e eu contestei a información da que dispoñía, porque é un traballo coordinado entre o fabricante, o diseñador e a imprenta. E despois, 10.000 euros que aporta, perdoe, que me gustaría aclarar esta información. Aclaro despois, 10.000 euros dentro da Consellería de Turismo, que é a súa área que vostede xestiona. Dona Ana, leva 3 minutos e medio. Ten un minuto dispois, por favor. A vostede. Ten a palabra don Ramón Padrón. Moitas gracias. Bueno, ahora vamos ao sentido práctico dos acordos. Porque nós apoiamos isto o ano pasado. Ben, por lo tanto, o primeiro acordo, estamos de acordo. Estar o Grupo de Goberno Municipal a reafirmar o seu compromiso co paseo literario Martín Gaite, recoñecendo o seu valor cultural. Ben, este número punto 1, pois vai co punto 4, si que efectivamente a Deputación está disposta a pagar esa produción, nós de acordo. Punto 4 de acordo, o primeiro de acordo, o quinto de acordo, estar ao Grupo de Goberno a continuar a promoción do paseo literario mediante unha estrategia planificada, o que se fixo este ano pasado, que vai en consonancia tamén co punto 7, estar ao Grupo de Goberno a explorar vías de colaboración sempre para seguir promocionando isto. O punto 6 xa nos parece que non fai falta, porque xa está todo posto nos outros puntos, entón pediríamoslle que suprimiran o punto 6
Entón quedarían o 1, para nós, o 1, o 4, o 5 e o 7. E no 2, terían que suprimir para nós, porque non estamos de acordo que o local social de Piñor sea centro de interpretación de Martín Gaite. Simplemente eso, porque está claro que dos paneis xa dixeron que están en tal, entón non vamos a que retiren o punto completo. E no punto 3 sí que pedimos que instar ao grupo de goberno local que supriman a implementar o anteproxecto das obras contempladas no plan director da ruta a reformular. O sea, que se sustitúa eso de implementar o anteproxecto das obras contempladas no plan director a reformular esas obras. Moitas gracias. Eu creo que se ten algunha dúbida, nós para aprobar a moción diría que será así. Se non, teremos que votar en contra porque non, xa digo, non estamos de acordo. Si de acordo que se fixo durante este ano, que quede claro, e recoñecendo o valor literario e o seu paso por Piñor e todo o que quedou reflexado, pero na medida do que nós consideramos que o Concello pode asumir. Moitas gracias. Por favor, pode dicir que puntos son os que quere que queden? Que queden o 1, o 4, o 5 e o 7. Que se retire o 6, no 2 que se retire o de futuro centro de interpretación, que está entre paréntesis, e no punto 3 que se saque o de implementar o anteproxecto das obras contempladas por reformular as obras contempladas no plan director da ruta centro que concentra, bueno, todo o que pon a continuación. Moitas grazas. Don Serafín ten a palabra. Ten 3 minutos agora. Non me compren os 3 minutos porque o sentido político da intervención xa dei na primeira intervención, entón simplemente dicir que, bueno, que, a ver, o tema de que houbera pois ese cambio no goberno e que houbera e que as responsabilidades de goberno as debe xente distinta, eu creo que iso tampouco ten que ser unha excepción para que haxa o diálogo preciso entre os distintos concelleiros e concelleiras e cos técnicos tamén do servicio para que as cousas véxase en este caso estes paneis de aceiro corten ou outro tipo de cuestións queden tapados de vexo un amante que non saibamos deles. Eu creo que aí temos que ter dos de frente e saber enfocar estas cousas para o que viña de atrás e este para adiante encamiñalo de maneira, vale? Nada máis, grazas. Moitas grazas, don Serafín. Ten a palabra o vocero do Partido Popular. Tamén ten 3 minutos. Bueno, aquí xa vimos de aprobar nun pleno unha petición dunha moción que se había feito por parte do Goberno para incluir a imaxe da autora en toda a cartelería, papelería do Concello que non se levou a cabo, estaban vostedes no Goberno. E iso que temos dúas empresas que levan as redes sociais unha, as páxinas web outra, e que, bueno, que non están a sair económicas tampouco. Que mellor era algo que tiñan que mirar no seu día. Pois efectivamente, os acordos, pois como di o concelleiro do Partido Galego, pois efectivamente sí que son demasiado ambiciosos, inda que estamos a favor da cultura, e máis eu que son dice pouco, e asistín de feito a eses paseos, creo que con que foran, por exemplo, no punto 1, podíase facer tamén unha modificación, pero bueno, que se fixera en edicións bianuais, dado que nos 3 anos que fun prácticamente foi o mesmo e fomos as mesmas persoas, bueno, pois ao mellor igual podría ser un cambio. O centro de interpretación, pois que ao mellor sea, pois non pasa nada, como en Loiro, hai un centro de interpretación e o local sigues usando como local social igualmente. Non sei que levaría isto. Efectivamente, parte dos pósters xa están, bueno, pósters non, perdón, a cartelería e tal xa está instalado, o resto, pois a verdade que non sei. Seguro que o plan Edil de Europa, pois que foi recentemente concedido, leva a cabo un ambicioso plan director por medio que ise, pero que non creo que se dea apoiado, dado que fai falta moitos fondos propios, bueno, creo que sería de estudiar tamén con profundidade, por tanto, pois ten razón o noso compañeiro tamén do Partido Galego. No punto 4, pois efectivamente, se a Diputación se comprometeu, sigo insistindo, ao mellor o produtor da película era o que tiña que tramitar ese tema.
No 5 estou completamente de acordo, non hai moito que tal. No 6, pois, efectivamente, claro que se poden promover programacións culturais, actividades educativas vinculadas co paseo. Agardamos que con moito máis éxito, pero bueno. E despois no punto 7, pois efectivamente, aquí sí que o poñía, que se por un casual houvese algo máis, pídolle que lle fagan chegar os datos que teñan o seu poder o actual goberno, porque creo que a única persona que veu de fora no último paseo literario, pois non sei se foi unha persona dunha asociación salmantina, non sei se me trabuco e veo alguén máis, non sei a relación ao mellor que pode ter a universidade ou o concello ou algo salmantino a maiores. Nada máis, non sei, vémolo un pouco difícil por tan ambiciosos que son estes acordos, inda que, bueno, veremos a ver que facemos. Moitas grazas pola súa intervención. Ten a palabra don Daniel, ten 3 minutos. Gracias de novo, señor alcalde. Bueno, teñen vostedes todos a información sobre o anteproxecto, teñen aquí isto, pode consultar o calquera veciño ou calquera veciña, e acabo de mandar a todos os seus teléfonos móviles toda a información relativa con este anteproxecto. Con este plan director, por certo. Bueno, a min toca me falar un pouquiño do orzamento total que se vai destinar ou que se pretende destinar a este proxecto, porque a miña área é a inversora neste caso. Estamos falando concretamente, para que lle quede claro a toda a veciñanza, do que supón este plan director Carmen Martín Gaite. É un total de 1.937.874,10 euros, é dicir, 2 millóns de euros que deberemos explicarlle ao resto da veciñanza de todas as parroquias deste concello si merece a pena facer este esforzo inversor con respecto a este plan director. E con isto non quero decir que estea en contra. Non estou en contra. Todo o contrario. Paréceme unha iniciativa, e como membro do goberno anterior, paréceme unha iniciativa maravillosa, todo o que teña que ver ca promoción de Carmen Martín Gaite. Pero a promoción de Carmen Martín Gaite non pode convertirse, como por exemplo, por decirlo, a ti non cho mandei sarín porque non teño o teu teléfono móvil, vale? Pero teno Andrés, vale? Teno Andrés. Para que se fagan, así, a xente, a idea do proxecto, convertir a travesía principal de Piñor nunha plataforma única que comparten tráfico pesado con peóns, cuando 60 tráficos pesados ao día cargados de canteiras e de gasoil pasarían por eso. Esa humanización conlevaría que a titularidade deixase de ser provincial e pasase a ser municipal. Con o cual, o mantemento desa travesía pasaría a ser municipal. E no plan edil contémplase 800.000 euros para este plan director para a humanización do entorno do Paseo Carmen Martín Gaite. 800.000 euros que é o proxecto máis caro de todos os que presentamos no plan edil. E eu entónome a culpa, porque non me había percibido antes realmente o detalle deste plan. Porque se fora por min agora mesmo, diría que non. Diría que non porque temos moitísimas máis carencias e moitas máis parroquias. Entón, como ben dixo Ramón, eu, por coherencia, debería votar a favor deste proxecto, pero non o vou facer. Non sei o que van facer os meus compañeros de goberno, pero eu non podo. Non podo porque sei as carencias que hai noutras parroquias e sei que isto, tal cual está previsto, deixaría discriminadamente a outras parroquias. Ahora, reformular o proxecto? Claro que sí. Claro que reformular, como dice Ramón, sería unha boa idea, sempre e cando non lo permitan dentro do plan edil, porque evidentemente esos 800.000 euros non os vamos a perder. Pero vou poñer todo o meu esforzo en reformular na mesma parroquia que conleva Parada e Piñor, estes 800.000 euros. Con respecto, solamente puntualizarle ao señor Lloves, porque sempre estamos co debate casi demagóxico, con perdón de expresión, señor Lloves, das empresas que levan a comunicación dese concello, representan un 0,3% do total do orzamento deste concello. Son necesarias. A comunicación é necesaria. É dicir, non utilicemos ese argumento como unha carga. Vale, moitas gracias. Moitas grazas a vostede. Ten donar un minuto. Non sei se me chegará un minuto incluído para negociar as propostas de Un modificación. minuto para facer a súa exposición e despois negocien o que queira. Vale, vamos a ver. Respecto a este proxecto, eu
e que nadie tiña información. Creo que ata fai un mes e pico formábamos parte do mesmo grupo de goberno. Todos os martes tiñamos reunións de grupos nos que uns informábamos aos outros as decisións, consensuábamos, informábamos, etc. etc. Parece que certos días non se tomaron notas. Respecto ao proxecto que se presentou para o edil, don Daniel, vostede era coñecedor do proxecto, como o éramos todos, o mellor non en profundidade, porque cada un xestionaba as súas áreas. Pero certo é que non se poden desbotar proxectos. Vanos a ter que mellorar ou reformular. Eso é unha cuestión técnica, que eso dependerá dos técnicos da Deputación e houbo que presentar uns proxectos e foi o que se presentou, que estaba feito por un arquitecto de renome que coñecido por xerar o menor impacto posible nas zonas onde se fan as intervencións. O punto número 2, don Ramón, non o podo quitar, porque que isto é unha realidade, a non ser que collamos os postes e os repartamos e cada un instalemos no noso xardín, porque están feitos, son realidades, están pagadas e isto paga directamente promoción cultural e promoción turística aos proveedores. Os cartos non pasan polo Concello, non pasaron pola contabilidade do Concello. É a propia Consellería de Cultura e de Turismo os que... Non, estamos así falando. Despois, simplemente, o punto número 6... Non pode falar os outros. Non, é que non se pode eliminar nin cambiar, é que é unha realidade, son realidades. Quitamos futuro centro... Acepto a modificación. E o punto número 6 é unha realidade. Existe na páxina web do noso Concello un apartado que pon, dende fai anos, antes de que eu fose concelleira de Cultura, que pon Piñor lugar literario. E si, aparte de que veo unha muller de Salamanca... Están debatindo as emendas dele. Non, estou contestando a Ramón. Estamos debatindo as emendas. Leva 2 minutos e medio. O tempo de finalización é 1 minuto. Pois xa está. 1 minuto. Finaliza a miña intervención. Gracias. Pero non aceptade. Exactamente. Non. Pois de eso se trata. É un último minuto que vostede interveño eu. Mire, primeira cuestión. Nós, desde este goberno, imos a recoñecer o gran valor literario e cultural e incluso feminista que ten dona Carmen Martín Gaite. Eso non o dubida ninguén. Foi Premio Nacional de Literatura. Foi Premio de Asturias, Príncipe de Asturias, perdón. Polo tanto, é ademais a escritora en lingua castelán máis lida deste país do século XX. Polo tanto, ese recoñecemento pode telo por seguro. Pero máis alá deso tamén hai que dicir que basicamente trouxo a noso Concello visitantes eruditos, é certo, e cun nivel cultural elevado. Eso hai que recoñecer, e eso é benvido, eso non ten ningunha dúbida. Pero tamén é certo que nesta materia levase traballando máis de 2 anos. Vostede leva de concelleira 2 anos e defende o proxecto como se fora seu. Pero este proxecto é deste goberno, do anterior, polo tanto, ímolo seguir asumindo, pero que non imos a aceptar son gastos estériles. E vostedes saben perfectamente ao que me refiro. Gastos estériles, como ao mellor pagar 1.500 euros por un banco. Me parece francamente caro. Francamente. O papel que houve que tirar, e tamén saben vostedes a que me refiro. Nunha última revisión que fixemos. Eso non vamos a facer. Tirar as sendas non íbamos a volver a tirar. Eso teñan vostedes claro. O ano de Carmen Martín Gaite foi o ano pasado, así, que non se repartiron. Gardadas, mellor dito, perdón. A subvención da Deputación, vostede sabe como a min que eu fixen tamén, a parte de facela vostede, tamén a fixen eu, e sabe perfectamente que hai comprometidos 20.000 euros para esa película. E de feito, ainda falei eu co vicepresidente da Deputación. Non hai moitos días, concretamente, creo que foi este venres, no pleno da Deputación, e tamén falei a semana anterior co coordinador da área cultural, con Marcos Vázquez. Entón, estás a espera da modificación de crédito correspondente que será en marzo ou abril. Entón, ademais deso, vou a decir que non nos gusta que o paseo literario de Carmen Martín Gaite se convirta nunha romería. Creo que tamén todos me entenden, porque aquí houve asistentes de todos os grupos, bueno, de todos os grupos non, pero houve asistentes a estes eventos. Por certo, vostede fai alusión a que o señor concelleiro tiña que saber onde están os fitos de acero Corten. Ben, pois vostede tamén debería saber contestarlle onde están, porque se lle fixo a pregunta por vía WhatsApp e non contestou. Non é certo. Contesteille. Sí, pero dixo que non sabía onde estaban.
Que lle vou dicir? Claro, pero entón estalle vostede, por favor, estou intervindo eu. Vostede estalle minta, reprochando, non minta. doña Ana, vostede estalle reprochando a don José Manuel Morgade Méndez que non sabe, que ten que saber onde están, e vostede tampouco sabe. Non sexamos coherentes ca apreciación. Entón, por certo, falan vostedes tamén de colaboración con outras entidades culturais. Ben, eu pasei e temos información, ou tivemos información que eu facilitei por parte da UNED de certos grupos e personalidades que podían vir aquí a Barbadás. Fixos algunha xestión? Pregunto, solo pregunto. Estou intervindo eu. E, por certo, tamén con relación á redefinición, imos a redefinilo, pero a proposta, ademais, foi feita na última reunión que tivemos, é así, coa directora de infraestructuras da Deputación, que nos veu a abrir os ollos no sentido de decir que ese vial pasaría a ser de propiedade ou de titularidade municipal, o mantemento sería noso, ademais de alertarnos sobre a importancia que ten o tráfico de vehículos pesados e o tráfico viario sobre esa zona para convertilo nun tipo de plataforma única. Entón, vaise ver solucións. Vanse ver solucións. En eso é no que estamos traballando. Así de sinxelo. Non vou dicir moito máis sobre elo. Entón, aquí cada un do grupo de goberno vai votar en conciencia como considera. Por lo tanto, procedemos a votar. Votos a favor? Abstencións? Votos a favor, perdón. Eu tamén voto a favor. Repito. Votos a favor, abstencións, en contra non hai ningún. Perdón, Ramón, perdón. Tomo nota dele. Boas tardes. Grazas. Boas tardes a todos e a todas. Benvidos, público asistente. Hoxe traemos a pleno unha moción para a mellora da seguridade viaria no cruce da travesía do Rosidoiro coas estradas OU 160 e OU 518, a través da creación dunha rotonda e a construción das virarrúas entre a Valenzá e o pobo de Barbadás. Unha das principais seivas na seguridade viaria do noso municipio atópase no cruce da travesía do Rosidoiro coas estradas OU 518 e OU 160, así como no treito que une as localidades de Avalenzá co pobo de Barbadás por esta última, as Escorregas. Esta zona soporta numeroso tráfico rodado ao longo do día, xa que une a Avalenzá co pobo de Barbadás e con outras localidades do veciño concello de Toén. Ademais, a cercanía do centro educativo do Rosidoiro aumenta o volume do mesmo. A visibilidade da parte dereita do cruce resulta inexistente para os vehículos que se aproximan dende a OU 518 en sentido descendente, o mesmo
para os que se achegan dende Barbadás, que non se percatan da asistencia de vehículos ata que se adentran no cruce. Resulta máis que evidente que a creación dunha rotonda nese lugar melloraría significativamente a seguridade e facilitaría a circulación na zona do CEIP do Ruxidoiro, xa que os vehículos poderían realizar o cambio de sentido de forma efectiva, segura, e evitaría o caos circulatorio nas horas de entrada e saída dos cativos e cativas ao centro. Por outra banda, unha das maiores demandas que dende hai tempo están a reclamar os veciños e veciñas é a realización de beiras rúas que unen a localidade da Valenzá co pobo de Barbadás, dunha das marxes da estrada OU-160. Esta infraestructura cumpliría múltiples funcionalidades. Caben destacar, entre outras, as seguintes: mellora da seguridade viaria tanto para os vehículos a motor como para ciclistas, usuarios dos patinetes eléctricos e peóns. Fomento de prácticas saudables, como camiñar, que contribúen a reducir problemas de sedentarismo, obesidade ou enfermidades cardiovasculares. Mellora da mobilidade, que garantiría o dereito a moverse para todos e todas. Son fundamentais para a cohesión social entre localidades e para o crecemento e desenvolvemento dos povos. Facilitaría a implantación efectiva do transporte metropolitano na zona e instalación de mobiliario urbano, bancos, alumeado axeitado, marquesiñas. Proba significativa da importancia deste tipo de infraestructura no noso municipio atopamos na estrada OU-540, entre as localidades de Ventraces e Loiro, nunha clara aposta polo desenvolvemento dos povos acadado por outros grupos. Goberno. Por todo elo, presentamos para a súa consideración polo Pleno do Concello de Barbadás os seguintes acordos. Acordo número 1. O Goberno Municipal de Barbadás realizará todos os trámites necesarios propios e con outras administracións para crear unha rotonda no cruce da travesía do Ruxidoiro coas estradas OU-160 e OU-500 da Zoiro. Neste punto, compre salientar que somos coñecedores dun informe probablemente desfavorable emitido sobre o proxecto presentado hai anos e por elo non podemos quedar parados sen reformular alternativas que permitan a creación desa rotonda. Como acordo número 2, o Goberno Municipal de Barbadás iniciará os trámites propios e con outras administracións para a construción dunhas beirarrúas que unan as localidades de Avalenzá co pobo de Barbadás, no treito da estrada OU-160. Aquí hai que mencionar tamén incluir o remate da beirarrúa que comunica ca urbanización a Moura, un treito moi curto. O resto xa está feito. Vale? No ano 2015, vostedes eran plenamente coñecedores de que o proxecto quedara redactado e de que existía un remanente destinado á construción da ponte que uniría a Valenzá con Barbadás por o treito das Escorregas e incluiría beirarrúas. Este proxecto pode recuperarse para non ter que partir de cero. O que xa non se pode recuperar é o remanente económico que vostedes decidiron invertir noutros lugares. Ben, paso, onde está a emenda? Creo que non sei. É igual. Se despois na intervención poden aclarar un pouco, porque eu entendo que simplemente o que queren é continuar a beirarrúas hacia Ventraces. Sería o resumen. Pola U-160. Pero, bueno, acláreno, despois na segunda intervención ou tal, sin problemas o debatiremos. Grazas. Moitas gracias, don Luís. Don Ramón, ten a palabra. Ben, en primer lugar, estamos de acordo porque son inversións que necesita este Concello para o interese da súa veciñanza. Agora sí, para nós votar a favor da moción, no primeiro acordo deberían incluir financiada pola Deputación, vou explicar por qué. Porque esa rotonda une os núcleos de Concello de Barbadás e de Toén. En este caso, de Toén co núcleo máis populoso do Concello, o sea, que concentra
máis da metade da poboación do concello que baixa por aí. Por lo tanto, o da rotonda ten que ser unha obra íntegramente financiada pola Deputación na que o concello debe colaborar pois en todos os trámites que sexa preciso para que se leve a cabo. Pero pensamos que ten que ser a Deputación quen faga esa obra porque son 2 concellos os que vai a beneficiar esa obra, non exclusivamente a nós. E xa digo, a máis da metade, moitísimo máis da metade da poboación do concello de Tuén. Porque as Airas, Moreiras, vostedes, se ben saben, Moreiras concentra xa só o pobo de Moreiras máis da metade da poboación de Tuén. Pero están as Airas e Trelle. E, aparte, o centro que se sigue invertindo do tema dos incendios, que ainda é máis tráfico. Ben, ese é o que engadan eso no primeiro punto. E no segundo punto, nos aprobámolo sempre cando sexa unha beirarrúa, non dúas como poñen aí, porque non ten obxecto que un vial, por o que case non hai vivendas, pois que sea dúas beirarrúas, porque o que se fixa ata Piñora, hasta o hospital dos Sergas, ten unha só. É que esa beirarrúa non sea como as que se facían antes, así levantadas, senón a nivel diferenciada coa estrada, pero a nivel coa estrada, bueno, pero aquí poñen dúas, no segundo acordo poñen dúas beirarrúas. Perdón, entón equivoqueime eu. Entón vin eu mal, perdón. Eso, bien, que sexa dese xeito, e que sí, e que esa mesma beirarrúa dese xeito, pois que se continúe dende Barbadás ata Ventraces, como expón o bloque. Moitas gracias. Moitas gracias a vostede. Ten a palabra a voceira do Grupo Socialista. Ten 3 minutos. Non, a moción do PP, sí. O voceiro do BNG, perdón. Ben, na Comisión Informativa a semana pasada falouse tamén xa desta posibilidade de reiterar esa solicitud da Diputación desa proposta de rotonda que recolle o acordo da moción do PP, dados eses informes negativos que había no seu día. E, bueno, no tocante ao acordo 2, nos propomos unha emenda que vou ler literalmente e que despois explicarei máis polo miúdo para que despois quede máis no concreto. O noso acordo segundo sería o seguinte: o Goberno Municipal de Barbadás iniciará os trámites necesarios, ben de xeito directo ou en colaboración con outras administracións competentes, para a construción de beiravías ou sendas peonís no treito de estrada ou 160 que comunica o Rexidoiro coa parroquia de Ventraces, naqueles puntos nos que sexa técnica e legalmente posible. E agora vou explicar o sentido da emenda, que eu creo que se explica por si mesmo, porque non ten moito que explicar. Para nós, desde logo, nos entendemos que é necesario que haxa beirarrúas, pero é necesario que haxa beirarrúas naqueles lugares onde hai poboación, onde hai un tránsito diario, pero onde hai, sobre todo, onde a xente que non podemos pensar é que vamos estar pisando lama ou bosteiras como hai 100 ou 200 anos. Evidentemente, temos que ter uns mínimos e iso implica que nos lugares de poboación, pois sí que haxa esta infraestructura, pero o que non ten sentido é que unamos cada parroquia deste concello con beirarrúas. É dicir, é que eso non sei. E despois que porque para nós eso non é o sentido dunha beirarrúa. Vale, entón, o sentido dunha beirarrúa é, pois eso, o que acabo de explicar, pois nunha zona urbanizada, nunha parroquia, nun núcleo determinado, que efectivamente a xente transite no día a día, vaya ao seu negocio, vaya a comprar o pan, vaya tal, e teña un lugar por onde transitar, pero non, desde logo, conectar todos os parroquias deste concello con beirarrúas, porque para nós ese non é o sentido da beirarrúa. E despois, bueno, falase na propia moción de que, bueno, isto pois vale para fomento de prácticas saudables, camiñar, mellora de mobilidade. Sí, nós entendemos que efectivamente a mobilidade ten que ser a caída e o peón non pode pisar a estrada e ten que ir por unha beiravía ou por unha senda peonil que permita a súa seguridade nese tramo tal. Pero, desde logo, o tema de práctica saudable, de mellorar, reducir os problemas de sedentarismo, etc. Ese tipo de cuestións, a señora do Partido Popular, eu creo que hai que facelas,
pois non na estrada ou 160 nin na outra, sino que iso ten que ir vinculado pois, ao senderismo, hai centos e centos de pistas forestais neste concello para poder practicar deporte e poder camiñar, e eu creo que, bueno, non sei, non me ten en caixe ese argumento que establecen aí na exposición de motivos ao respecto das propostas, dos acordos que propoñen. E nós, bueno, pois eso, decir que bueno, nós xa, non sei se me queda na tempo. segunda intervención. Quédame sin vale, perfecto. Que lle toca na segunda intervención. Non pasa nada, mira, eu vou acabar no tempo que vostede me dice. Vale, perfecto. Agradezo, xo. Grazas a vostede. Ten o turno de palabra a voceira do Partido Socialista. Moitas grazas. A ver, concordamos perfectamente con esta iniciativa, porque, como xa dixen no anterior pleno, mantiven naquel momento unha reunión coa Asociación de Veciños de Barbadás e ao mesmo tempo pois era unha demanda xa dos veciños e veciñas de Barbadás a construción destas beirarrúas e xa viña da época anterior, evidentemente, cando naquel momento o goberno progresista chegou a Barbadás, pois sí que efectivamente se desbotou aquel proxecto porque parecía demasiado custoso. Non son eu a persoa mellor idónea para defender esta postura, pero bueno, para facer un pouco de memoria para que a veciñanza se lembre. Aquel proxecto era demasiado custoso e hoxe en día ao mellor non está obsoleto, evidentemente. Pódese, non sei, que facerá o goberno, que fará o goberno, se o aproveitará ou non, pero evidentemente vamos a recurrir outra vez a un verbo ao que estamos recorrendo moito nos últimos plenos, que é a reformulación daquel proxecto. Son necesarias beirarrúas entre o cruce das Airas e Barbadás? Sí, son necesarias. Son necesarias entre Barbadás e Ventraces? Son necesarias porque é unha zona de tránsito. Incluso os veciños, nesas reunións que tuvemos durante estes anos, nos transmitían que entre Barbadás e Ventraces lles valería unha senda peonil pois en Zahorra. Quero dicir que non sería necesario tampouco unha beirarrúa. No outro caso sí, porque xa é un problema de seguridade viaria, máis estreito vial. Entonces concordamos con ese punto. E respecto á construción de rotondas, falamos nas comisións informativas de que había un informe. Pois o informe na propia acta de 2020 na que o Partido Popular trouxo era esta moción, e que fora un acordo unánime a construción desas rotondas, ainda que unha delas creo que a Deputación non a informaba favorablemente, pois nese mesmo pleno xa se dicía, xa esta humilde concelleira que lles fala, dicía que en 2015, novembro, decembro de 2015, habíamos solicitado informe á Deputación, xo di nesa propia acta, e que nos habían dito que o que recomendaban é un sistema semafórico, pero bueno, non sei se a Diputación, ou mellor agora, pois á vista de que é unha zona pois de moito tránsito de pais e nais que van ao centro educativo e de moito tránsito de todas as persoas que viven no Concello de Toén, pois evidentemente sí que sea máis viable construir esta rotonda e non instalar un sistema semafórico. Polo tanto, pois evidentemente vamos a votar a favor desta iniciativa. Grazas. Moitas grazas. Ten a palabra o señor Tenente Alcalde. Ten 3 minutos tamén. Gracias. Bueno, estamos de acordo en termos xerais con esta rotonda. De feito, pois, como ben mencionou o concelleiro Luís Dorribo, hai un cacho xa de beirarrúa que falta rematar, que eso non debe ser problemático a hora de rematar. Pero tamén estou de acordo coa argumentación que fixo o señor Padrón, porque evidentemente estamos nun cruce que é unha conexión intermunicipal. Creo que a financiación deste investimento debería ser o 100% da Diputación de Ourense ou outras canles, como por exemplo a Xunta de Galicia, porque tamén é unha administración interesada, posto que ten o Centro de Investigación e Interpretación na Loita contra o Lume do... No, que? Me dicen por aí que non. No, sí, yo sé bien lo que digo. Xunta de Galicia tamén podería participar nesto. Ben, mencionaba Vitoria que se reuniu coa Asociación de Veciños e é certo, eu tamén me reunín o outro día e falamos dunha solución intermedia. Miren, vostedes, porque saben que as beirarrúas son unha opción moi cara. E tamén, como dice o señor Sarín Núñez do Bloque, non se trata de comunicar todas e todos os parroquias por
beirarrúas, porque senón teríamos a provincia chea de beirarrúas polas estradas que son comarcais ou, digamos, que van dun pobo a outro, vale? Na solución intermedia que falamos ca Asociación de Veciños, pois prevíase un sobreancho, en riba da actual cuneta, é dicir, canalizar a auga da cuneta mediante os tubos que sexan necesarios, como digan os técnicos, e despois facer ese sobreancho pois con material que sexa máis acaído. Porque non podemos deixar de lembrar unha cousa: executar unhas beirarrúas polas escorregas debería ser do lado do monte, non do lado do taluz, porque evidentemente ali habería que facer un muro de contención tremendo. Entón habería que facelo do lado do monte. Con isto tamén facer as expropiacións oportunas para poder retranquear o suficiente é unha excavación moi costosa, maiores da obra civil que hai que executar despois. Entón, unha solución intermedia, unha solución, digamos, de cara a que nun medio plazo ou un largo plazo se poidan establecer unhas beirarrúas podería ser, creo que ese sobreancho, unha senda peonil, como menciona a emenda do bloque, que aínda que non me corresponde a min aceptala, estou plenamente de acordo con ela. E pouco máis que decir, todo que sexa mellor de seguridade vial pois e de mobilidade pois vai ser apoiada por este concelleiro, por este goberno. Tamén aproveito para anunciar que estou xa a piques de trasladarlle a todos vostedes un proxecto de ordenanza de tráfico, mobilidade e seguridade viaria para que fagan as súas aportacións. Nada máis na segunda intervención. Gracias. Moitas grazas. Ten a palabra don Luís. Bueno, cambiaron de... Sí, nada, vamos repartir. Nada, grazas, señor alcalde. Pois congratúlame, en nombre do grupo, que haxa consenso en canto a estas dúas importantes inversións. Grupos, e penso que vamos salir hoxe cun acordo unánime desta proposta, que é o que debemos trasladar tamén a toda a veciñanza, que, ao fin e ao cabo, a intención e as necesidades da veciñanza son as que nos puxeron aquí e as que teñen que primar. Foron bastantes as intervencións e as propostas, as achegas de distintos grupos, entón voume ir referindo a cada unha delas según orde. A ver, por escrito temos a dos compañeiros do Bloque Nacionalista Galego, na que se nos fala, tal e como recollen aquí, que o Goberno Municipal de Barbadás iniciará os trámites necesarios, ben de xeito directo en colaboración, por suposto, con outras administracións competentes para a construción de beiravías ou sendas peonís. Eu, neste caso, sí que primaríamos, neste senso, o tema das beirarrúas por un simple e preciso motivo que ven na exposición de motivos da propia moción, e é a implantación, unha vez que se faga, do transporte metropolitano. Temos que ter unhas infraestructuras axeitadas para poder pôr puntos de luz, bancos, marquesiñas, e eu creo que o que deberamos é complementar ben a través de beirarrúas, parte de beirarrúas, partes de sendas peonils, baixo os estudios e as prescricións técnicas e medioambientais. E aí tamén me refiro á proposta que fai o compañeiro o Ramón Padrón do Partido Galego, que é o de facelas ao mesmo nivel. Para min tamén sería o máis acaído, pero vámonos por nas maus dos técnicos, porque haberá zonas de escorrentías que o mellor non sea moi factible o de facelas ese ancho, ese sobreancho ao mesmo nivel en que fose diferenciada. Entonces, todo pode integrarse. Haberá zonas na que teña que ser unha senda peonil, haberá outras zonas nas que teñan que ser beirarrúas, e noutras, pois, ao mellor, complementalas con ese ancho. Eu creo que todos nos temos que deber as prescripcións técnicas, e logo trasladouse tamén aquí unha modificación no acordo sobre o tema das administracións que deben aportar esa financiación. Pois, por suposto que sí, as beirarrúas partirían dunha propia vía de titularidade municipal, e a rotonda estaría nunha zona que estaría nunha parte de titularidade da Deputación e noutra do Concello. Eu creo que non só a Deputación debería aportar, sino que teríamos que estar tamén a Xunta de Galicia, porque estamos falando de inversións bastante importantes e creo que todas as administracións poderían aportar. Non sei se me esquece algunha outra proposta que incluíran. A ver, nun principio aceptamos todos, pero no caso da do BNG,
priorizando o tema de beirarrúas por ese senso, ese sentido, ese espírito da moción a contribución da implantación do transporte metropolitano. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas. Don Ramón, ten a palabra. Ben, pois nada, votaremos a favor da moción porque creo que nos quedou claro que defenderon que o tema da rotonda ten que ser financiado ao 100% por a Deputación ou a Xunta de Galicia. Moitas gracias. Grazas, don. Vale. Se non, despois máis técnico. Baixo o informe técnico, pero que nos parece moi acaído o tema tamén de ser as primeiras. Vale. Eso era lo que... Vale. O sea, neses informes técnicos hai que insistir en tema das sendas electrónicas, implementalas. Moitas grazas. Eles están na segunda, correspondelle ao Bloque Nacionalista intervir agora e el tamén estaba na primeira. No, Ramón marchou ao baño. Estaba na segunda, exactamente. Corresponde ao Bloque Nacionalista a segunda intervención. Marchou ao baño. Como marchou se tiene todo aí? Rematou a súa intervención. Don Serafín ou don Andrés, 3 minutos. Sí, a ver, bueno, nese sentido, agradecido por o tema de aceptar a emenda nese sentido baixo criterios técnicos, baixo informes técnicos, bueno, no sentido das beirarrúas, vai un pouco nese sentido tamén de pensar o que temos manifestado en varias ocasións, de que se as temos en lugares, por exemplo, poño por caso Ventraces, onde despois estacionan por riba os vehículos e non se pode pasar con carrito bebé, un carrito da compra, pois para eso mellor non ten moito sentido ter infraestructura. Que coste non digo é que non as haxe en Ventraces, sino que hai que facer sobrado, sino que haxa esas premisas precisas para que os usos sexan os acaídos. Nós defendemos a proposta que trouxemos no pleno de xaneiro tamén de limpeza de esbroces e a creación de iluminación hoxe inexistente, porque na Ponte das Escorregas e na súa contorna, que eso realmente melloraría efectivamente ese lugar, que hoxe é evidentemente lúgubre, e, bueno, deben existir esos lugares, esas beiravías ou sendas peonís ten que ser en Zahorra ou similar para posibilitar ese desplazamento da veciñanza entre os distintos lugares e sempre, efectivamente, esa mesma altura da estrada e, bueno, nese sentido, pouco máis que decir, que concordamos ca moción e coa aceptación da emenda neste sentido. Grazas. Faltalle tempo, ten tempo ainda. Moitas grazas. Ten a palabra a voceira do Partido Socialista. Moitas grazas. Bueno, xa que aludimos tanto aos informes técnicos, dicir que é fundamental nese tramo, porque falaba vostede das luminarias nesa zona que se instalaron recientemente, e precisamente o problema aí é o que decía antes Daniel, que hai unha bimbarreira, hai un desnivel, hai unha inseguridade tanto dun lado como de outro. Habería que recorrer as expropiacións por un lado e por outro lado non se poden instalar absolutamente nada, por eso non se poderon instalar máis luminarias nesa zona debido á peligrosidade. E, bueno, pois nada, reformulando toda esta moción e toda esta iniciativa, esperemos que sexa unha realidade. Moitas grazas. Moitas grazas, dona Vitoria. Ten a palabra o señor Tenente Alcalde. Gracias, pois, novamente, reiterar o agradecemento polo espírito que temos hoxe aquí neste pleno. Outra vez espírito, como dicía Ramón. Sí, é unha palabra moi acaída, como dice o Bloque tamén, acaída. Bueno, con respecto ao que nos atañe, simplemente mencionar que esa aportación que fai o BNG de seguir hacia Ventraces, pois evidentemente parece nos boa idea. De feito, hai xa hai un pedazo que ten un sobreancho. Hai un sobreancho, dende Barbadás ata a entrada de Sobrado hai un sobreancho xa, que precisamente, bueno, pois, creo que pode ser o primeiro treito en facer, digamos, unha proba piloto dun pavimento. Eu, para facer unha imaxe visual, si quera xente comprobar incluso do que eu me refiro, ese sobreancho, temos unha obra que recentemente se fixo con cargo que operou do ano pasado, que é a pista que baixa de Santa Uxía a Reza, que se aglomerou, pero fíxose un sobreancho polo cual pois pode circular a xente. Eso é o que me imagino eu nun futuro aquí nas Escorregas.
en bicicleta ou en bicicleta. Eh, Vale. Sí, nun vale, ben. diálogo e debate. Con respecto á iluminación, acaba de decir moi ben a concelleira Vitoria Morenza. Hai unha complicación técnica, eu estuve co electricista para instalar puntos de luz en determinados lugares do municipio. Entón hai que recurrir a un pedestales, por decirlo de xeito, de formigón, que teñen que estar moi ben anclados. Teñen que cumplir unha normativa específica que hoxe en día nese taluz non se dá cumplido. Con respecto ao acceso peonil, por decirlo desa maneira, desde o club dos motoristas que hai ali, non sei como se chama agora o espazo, pois, sí, antiguamente sí, vou omitir esa nomenclatura. Paralelo á ponte existente, unha pasarela metálica para que os peóns non teñan que atravesar esa ponte estreita que temos agora mesmo. E, por suposto, e isto, bueno, isto evidentemente xa hai un proxecto que Vitoria levou a cabo o ano pasado, que era de señalización de toda a U160 e que está pendente de instalación, basicamente, de toda a señalización viaria. Gracias. Moitas grazas. Don Manuel ou don Luís? Nada, Luís. para rematar, temos que dar as grazas a todos porque estamos, creo que, todos de acordo nesto. Non, o que aporte positivo de seguir sumando máis beiras rúas, máis canales de senderismo, do que faga falta. Nós estamos aquí para iso. Pero creo que este proxecto xa de que quedou do 15, estamos falando de algo que xa no 15 se debatiu e quedou aquí sobre a mesa. Pasaron 10 anos e que vamos estar observantes, espero que estemos informados dos procesos antes de facer nada, deses primeiros pasos que se queiran dar, vale? Que se queiran dar ou que se vayan a dar, pois para informar veciños, que se poida modificar a tempo, se fai falta algo, porque é moi importante tamén contar con esta xente que leva unha década ou máis reclamando pois esas famosas beiras rúas ou esa, a día de hoxe, rotonda que queda aí no aire de como facelo como tal. Ten que rematar. Remato xa, señor alcalde. Moitas grazas a todos, estamos aquí a dispor do que faga falta, pero sempre fiscalizando todo o que se poida facer. Grazas. Pois neste preciso instante van a ter todos e todas cumprido información sobre esta materia. O día 19 creo que foron as comisións informativas na Diputación. Este alcalde coincidiu evidentemente nas comisións informativas co señor presidente. E comentelle precisamente isto, por unha razón, porque estiven facendo revisión das mocións que foron presentadas no seu día, que foron aprobadas, e da documentación que se trasladou á Diputación, e hai aquí unha moción aprobada semellante o día 1 ou 2 de febreiro do ano 2020, quero recordar, nese pleno. Non comenteillo e díxome que lle fixera chegar información sobre esa materia. Pois ben, eu, como diputado provincial nese momento, presentei o seguinte escrito na Deputación. Motivación, di o seguinte. Na intersección entre os viais o U160 e o U518 está ubicado un punto que presenta unha moi escasa visibilidade, que está moi próximo ao ceipo residuero e que ademais permite o acceso ás localidades de Moreiras, Concello de Ten e Barbadás desde a Valenzá, sendo unha zona con considerable nivel de tráfico rodado agravado pola presenza do centro educativo. Desde hai un tempo estás a construir unha nova urbanización a que se accede desde as estradas antes sinaladas, o que supón un incremento da presenza de vehículos. No pleno celebrado o 3 de febreiro do ano 2020 aprobouse por unanimidade unha moción do PP para instar o Concello de Barbadás a solicitar e tramitar coa Deputación Provincial de Ourense a construción dunha rotonda no cruce que unas localidades de Valenzá con Barbadás e Moreiras. Solicito analizar a viabilidade técnica da antes citada rotonda e, no seu caso, proceder á construción da mesma. E teño xa resposta a esta petición, a este rogo. Di literalmente asunto, resposta a pregunta, aquí pon pregunta, pero era un rogo. Por don Xosé Carlos Valcárcel, en relación coa construción dunha rotonda na intersección das vías o U160 e o U518. Di, primeira cuestión é única, darase traslado da súa petición a dona Marta do Campo, directora da área de infraestructuras da Deputación de Ourense, para analizar a viabilidade. Por tanto, nese punto xa ten resposta e seguiremos evidentemente traballando nelo para ver como
Nos informan técnicamente sobre o asunto. Supoño que teremos frecuentes reunións con ela precisamente polo edil e, polo tanto, seguiremos preguntándole sobre o asunto. Así que, grazas tamén pola proposta e grazas a todos e todas pola unanimidade polas iniciativas que se presentan a efectos de mellorala. Por favor. Reformular todo isto, porque son sí. bastantes achegas, eu non teño problema ningún en repetir. A emenda do BNG Acordo. No, podémoslo decir, se o señor alcalde o permite, Permito. acordo e vámoslo concretando. O acordo primeiro, o Goberno Municipal de Barbadás realizará todos os trámites necesarios propios ou con outras administracións para crear unha rotonda no cruce da travesía do Rusidoiro coas estradas ou 160 e ou 518. Instar a todas as administracións, sexa Diputación ou Xunta de Galicia, para buscar a financiación necesaria e oportuna. O acordo segundo, o Goberno Municipal de Barbadás iniciará os trámites propios e con outras administracións para a construción dunhas beirarrúas que una as localidades de Valenzá co pobo de Barbadás no treito da estrada ou 160. Priorizar beirarrúas e implementar treitos de sendas peonís ou ampliación de marxes baixo prescricións técnicas e medioambientais. Non sei se o BNG lle vale. Sí, ata Ventraces. Engadimos ata Ventraces, non hai problema. E logo tamén teríamos que implementar o treito, ampliar as beirarrúas que van dende a Valenzá hasta o cruce da Moura. Quedaría así, sí? Nada, grazas. Por lo tanto, procedemos a votación. Votos a favor? Unanimidade. Pois ben, pasamos ao seguinte punto, que é o 8, expediente 467/2026, moción do PP para instar o Grupo de Goberno a solicitar a subvención do Instituto Galego de Vivenda e Solo para a rehabilitación de edificios de titularidade municipal con destino a vivenda pública. Ten a palabra o vocera do Partido Popular. O Instituto Galego da Vivenda e Solo publicou no Diario Oficial de Galicia a resolución do 22 de decembro de 2025 pola que se establecen as bases reguladoras e se convocan para o ano 2026 as subvencións destinadas á rehabilitación de edificacións. Por información. Vale. Rehabilitación de edificacións e viviendas públicas de titularidade municipal, procedemento IA 422F. Estas axudas teñen como finalidade incrementar o parque público de vivenda, permitindo aos concellos rehabilitar inmobles da súa titularidade para destinalos a uso residencial, preferentemente en réxime de alugueiro social de acordo co establecido na normativa vixente. O Concello de Barbadás, como concello de máis de 10.000 habitantes, cumpre os requisitos para concorrer a esa convocatoria, sendo obrigado que os inmobles rehabilitados se destinen a vivenda pública en alugueiro por un prazo mínimo de 15 anos, contribuindo así a dar resposta ás necesidades de acceso á vivenda da veciñanza. Entre os inmobles de titularidade municipal susceptibles de ser rehabilitados atópanse as escolas vellas de Piñor, Santa Uxía e Parada de Piñor, actualmente en desuso e en estado de deterioración, que reúne condicións para ser recuperadas mediante unha actuación ou rehabilitación integral e incorporada ao Parque Público Municipal de Vivenda. A existencia dunha liña de financiamento aberta con alta porcentaxe de subvención e prazos definidos fai necesario que o Concello actúe con dilixencia e non perda unha oportunidade de investimento público que permitiría poñer en valor patrimonio municipal abandonado e dar resposta a unha demanda real social. Por todo exposto, o Grupo Municipal do Partido Popular de Barbadás considera xustificado instar ao Grupo de Goberno a promover a solicitude desta subvención para a rehabilitación das escolas vellas de Piñor, Santa Uxía e Parada de Piñor con destino a vivenda pública. Os acordos serían os seguintes: instar ao Grupo de Goberno a que inicie de maneira inmediata os trámites necesarios para solicitar a subvención do IGVS, destinada á rehabilitación de edificacións públicas de titularidade municipal. Priorizar dentro da levandita solicitude a rehabilitación de algunha das escolas vellas de Piñor, de Parada de Piñor e Santa Uxía, co obxectivo de destinar o inmoble a uso residencial público, incorporando ao Parque Municipal da Vivenda e réxime de alugueiro social, nos termos establecidos nas bases reguladoras da convocatoria.
Terceiro, encomendar aos servizos técnicos municipais a elaboración da memoria, informes técnicos e demais documentación necesaria para garantir que a actuación proposta se axuste plenamente aos requisitos da subvención. E, por último, dar conta ao Pleno no prazo máximo dun mes do estado de tramitación da solicitude e das actuacións realizadas para a súa presentación dentro do prazo establecido. Non sei se me queda tempo. Vale. Nada, traemos ao Pleno estos acordos para, como ben dice a moción, instar ao Grupo de Goberno a solicitar a subvención do GIBOSE para a rehabilitación de edificios de titularidade municipal. O teniente alcalde puxo encima da mesa, entendo que isto é a de Santa Uxía, non? A escola. Entonces, bueno, vexo que realmente gustoulle a a moción, bueno, que la verdad que pois congratulámonos de que realmente este de acordo con que levemos a cabo. Nos íbamos por as tres escolas, tanto a de Santa Uxía, que sabemos que hai como un proxecto que realmente pois queda moi ben, non sei se se pode ver, bueno, despois enseñarás. Vale, pois enseñaremos os veciños na rúa, que realmente, pois, bueno, quedaría bastante ben, non sei cuántos aquí pon, dúas vivendas, pois máis ou menos de 50 metros cada unha, non? Vale. Vale, bueno, pois entendemos que realmente o Grupo de Goberno, neste caso o Teniente Alcalde, pois si ve correcta a moción que presenta o Partido Popular. Nada, gustaríame ir para atrás no tempo neste pleno e realmente ver que quedeime un pouco abraiada, vou decir abraiada, do que era o plan de Carmen Martín Gaite, 2 millóns de euros, cando realmente o que necesitamos é vivenda social. O sea, 2 millóns. Eu, se estuvera no goberno cando me presentaron ese proxecto, estamos o Partido Popular, que quede claro que estamos a favor da cultura, pero 2 millóns de euros en algo que realmente... Non me faga así, señora Ana. Vale, vamos a ver. Estaban, sí, claro, estaban os 8, pero realmente, pois, sinceramente, se nós fóramos parte dese grupo de goberno, hai prioridades neste concello, e unha delas pode ser esta, vale, esta que presentamos ao público neste momento que nos acompaña. Realmente, pois, hai prioridades neste momento, como esta e como outras moi necesarias. Entón, sinceramente, despois, bueno, que aí en ese plan edil que, bueno, que realmente vai facer o proxecto de Carmen Martín Gaite, o Partido Popular xa lles avanzo que vai traer, si, solamente... Nada. Desde o tempo 45 segundos que non estaba controlando. Por favor, solamente... para a segunda intervención. É que me queda no aire, olvídome. Anote. Gracias. Anote. Non me din conta, perdón. Don Ramón, por favor. Moitas gracias. Bueno, eu voume congratular tamén hoxe, voulle refrescar a memoria aos máis vellos do lugar, que esta era unha das nosas propostas do 2015. E congratúlome porque hoxe dentro do goberno se poida, o sea, haxa xa un proxecto e vai encaminhada a iso que nos defendemos naquele momento, e sin eu haber falado con esa persoa. Non vai a pensar que entre o señor Dani Rey e eu se comentou isto. Pois el tería na cabeza esa proposta que nos trouxemos no 2015, na que o señor Fírbida non creu para nada, porque estivemos ali. O señor Fírbida, e máis eu, e máis un técnico, e non o vían. Eso non o vían. E congratúlome tamén porque esta escola fixo o meu pai alá por 1960, penso. É a escola máis grande do concello, por eso dá conta da cantidade de rapaces que había nese pobo. Entón, pois, sí, nos parece, era unha proposta nosa que vamos a apoiar, os señores do Partido Popular, xa digo, de 2015. Creo que Vitoria é coñecedora desa proposta que tiñamos nós, no 2015. Temos un pequeno
Chico, vamos a apoiar a moción, queremos incluir un acordo a maiores, porque nos creemos que se completa con estas axudas todas que poidan vir, porque claro, nós temos pouco parque inmobiliario para estes temas. Sí que a escola de Piñor, pois un pouco non sabemos se efectivamente cumplirá ese cometido ou incluso Piñor, un pobo tan grande, pois ao mellor en algún momento necesite outro local, en algún momento se segue medrando, como ten hoxe sobrado, e ao mellor despois non temos un local para certas actividades dos povos, porque solo se queda cun local. Entonces, un pouco, aí pondríamoslo un pouco en interrogante, se a de Piñor podería ser para iso ou non. O pobo de Santa Uxía moito máis non vai a medrar, porque non hai sitio para onde medrar, aqueles son pendentes, o único pode se restaurar as casas todas que hai no pobo, pero medrar non ten capacidade de medrar como ten a Piñor ou Parada, por a orografía. E aparte no plan de urbanismo, creo que xa non hai pouco sitio para onde estirarse. Entonces Piñor sí que é moi grande e ao mellor despois non temos un espazo público para dedicar se hai unha demanda de algo máis do que dá hoxe o local social, por iso hai que poñer un interrogante. E a de Parada é moi pequena, eu non sei se dan os metros para unha vivenda. Entón, eso sería un pouco o que nos, un pouco as apreciacións, pero bueno, estamos de acordo, porque era unha... Ahora sí, queríamos incluir outro tema, porque hai outro tema no que se pode traballar, xa que hai estas axudas. Bueno, vou non ler simplemente. Sería incluir un quinto punto, que diría, instar ao grupo de goberno a considerar a posibilidade de adquirir inmobles en ruínas dos núcleos vellos dos nosos povos para incluílos no patrimonio municipal e así poder acceder a estas subvencións nos vindeiros anos. Claro, sabedes todos que hai casas en ruínas, bueno, eu penso que entenderon todos a que nos referimos. Moitas gracias. Grazas a vostede. Corresponde o turno de palabra ao Bloque Nacionalista. 3 minutos. Bueno, a ver, en relación con esta moción que nos trae o Partido Popular, para nós, bueno, é un pouco un sinsentido o que nos traen, vale, é dicir, porque, vamos a ver, similar esta proposta pode ser esa tamén que da Xunta de rehabilitar baixos comerciais en desuso para destinalos a vivenda e traen a ese tipo de inventos peregrinos. Eu non sei, tiñan que levar adiante algún destes proxectos de baixos comerciais destinados a vivenda e que meterán ali os seus conselleiros ou o presidentinho da Xunta a vivir e que dera razón a ver se iso é adecuado ou non, porque esos son ideas peregrinas do Partido Popular. Vale. O que tiñan que ter feito vostedes cando redactaron o PXON, e que volvemos ao mesmo, era destinar chan nas áreas de reparto onde fose pertinente para destinalo a edificación pública, de promoción pública, etc. Iso é o que había que destinar. Iso fixo, senón padre. Que se fixo? Pensando no negocio. É dicir, é que eu non quero volver ao Filomena Dato, non quero volver ao centro de saúde lá no Alto do Monte, non quero volver a que non hai centro de día nin espacio reservado, non quero volver a que non hai instituto nin terreno suficiente, pois porque non se destinou o suficiente nin se vai buscar. Non se vai buscar, porque se antes non o buscaban 8, agora non o van buscar 3, señor Valcarce. Non van traballar sobre eso, non o van facer. Entón, o que faltou aquí foi planificación, só se pensou no negocio. Vostedes aquí pensaron no negocio. 30 e 40 grúas traballando unhas por riba das outras, negocio inmobiliario. Os constructores dentro da corporación levando temas de urbanismo, e iso foi o pasado do Partido Popular neste Concello, e así estamos. Entón, bueno, mire, eu traía a intervención preparada no seguinte sentido. Eu descoñezo e descoñecía, ata o día de hoxe, pois o que é a Escola Antigua de Santa Uxía, porque nunca a vin por dentro, a verdad que non a vin. Vin agora este papel que nos dá o Tenente Alcalde. Pero, desde logo, nin a Antigua Escola de Piñor, nin a de Parada, sirve para reformar nos fins que pretenden. Pero que pretenden facer ali? É que, bueno, é que é absurdo. É dicir, eso é absolutamente absurdo. É dicir, cando vostedes, simplemente por darles un exemplo, vostedes, cando entramos no 2015 co PSOE, a Escola de Parada cederon a veciña a coste cero para que enchera aquilo de trastos e era un almacén daquela señora de que vivía ao lado. É dicir, ese era un interés que lle daban vostedes aos edificios de titularidade municipal. E ahora nos queren destinar a vivenda pública. Bueno, mire, a ver, vostedes o que tiñan que facer era o seu traballo no seu día que non fixeron.
porque o que viñeron aquí foi a facer negocios, a roubar, eso foi o que fixeron vostedes durante 28 anos, e agora nos vienen aquí a buscar con ideas peregrinas que para nós son fora de lugar. Nada máis, gracias, rematei. Moitas gracias a vostede. Ten a palabra a voceira do Partido Socialista. Moitas grazas. A ver, coincido cos compañeiros en que a situación do local social de Piñor non é a caída, ademais está dividida en dúas salas, unha delas está ocupada, e ten unha situación controvertida. Pero sobre o local social de Piñor sí que é verdad que se habíamos presentado un proxecto para a reforma exterior, cambio de cuberta, para mellorar o local, pero como local social. Despois a escola de Parada todos sabemos que é moi pequena, moi reducida para unha vivenda. Bueno, este partido non o ve. A de Escola de Santa Uxía parece ser a que máis axeite a esta finalidade, que, bueno, é unha proposta do Partido Popular. Non sei se noutros lugares de Galicia, creo que non se utilizan este tipo de locales, utilizanse locales de titularidade pública, non locais sociais, pero bueno, a antiga escola de Santa Uxía pódese dedicar o mesmo a vivenda social que a un albergue ou que a un local social, porque os veciños seguen esperando a que ese sexa o seu local social. Porque aquelo que teñen é unha habitación tamén, con moita humidade, é unha situación moi incómoda para a veciñanza de Santa Uxía, inda que sean poucos veciños e veciñas, creo que merecen unha comodidade. Entonces, bueno, haberá que esperar o que dice o grupo de goberno, parece que xa tomou unha predecisión, vamos a reformulalo unha vez máis, e a ver que di o grupo de goberno e que di o Partido Popular, porque supoño que coincidirán en todo. Grazas. Moitas grazas, dona Victoria. Ten a palabra o tenente alcalde. Gracias. Bueno, simplemente, Chelo, este proxecto xa estaba antes de que vos presentaredes a moción, Isto foi unha idea que se me pasou a min pola cabeza. Son un concelleiro tamén encargado de vivenda e eu tiño metido, así, na cabeza. Sempre quixen, aquela xente que me escoitou, sempre quixen que aquela escola se convirtise nunha vivenda de promoción pública. E para eso saliume esta idea de utilizar esta subvención do Instituto Galego de Vivenda solo para eso. E o que fixen, bueno, pois, se algún sigue as miñas redes sociais, pois foi unha idea que propuxen nun vídeo alá por finais de decembro e convertino nunha petición a unha proxectista que ademais está traballando para outros proxectos neste concello e dixenlle, quero pedir isto, fíxome este boceto porque está preparando a memoria valorada para incluílo na petición da subvención. Vale, simplemente, pois ese é o cronograma do que sucedeu. Bueno, como ben dixeron por aquí, señores do Partido Popular, a Escola Bella de Piñor non é, digamos, a caída para esa vivenda pública. De feito, ahora mesmo está noutros usos que me van a permitir que non os diga en público por motivos de protección de datos. Ademais, para a reforma do exterior, como ben dixo a concelleira do Partido Socialista, hai un proxecto xa feito e agora mesmo pois acabase de pedir a través dunha subvención que é para a creación, mellora e ampliación de servizos básicos en zonas rurais, pois tamén vai metido ese proxecto para a mellora da Escola Bella de Piñor. Con respecto á Escola Bella de Parada, pois é pouco máis que unha habitación e un baño. Podería dedicarse a outros usos, sí, a vivenda pública, precisamente, o máis acaído era esta escola abandonada de Santa Uxía. Resumo un pouco, en función dese papel que lles din, porque é un esbozo, o que di a proxectista é que son dúas vivendas, é dicir, para unha non... Digamos que non é a estrutura a millor para unha vivenda, non serían dúas vivendas destinadas a alugueiro social, para integración, podemos falar incluso de que se xestionan a través do Centro de Información a Muller ou a alquiler de juvenil. Eso xa o formularíamos despois. O interesante sería que nos concederan esa subvención para proceder a esa mellora, a esa reforma e darlle un servicio máis ás veciñas e
E veciños de Bordase, non pouco máis que decir. Simplemente, para matizar, señor Sarín, repetir un montón de veces unha cousa non a convirte en verdade. Non depende deste goberno nin do goberno anterior chegar a Xunta de Galicia e dicirlle quero que me modifiques el pexón porque quero que me modifiques el pexón. A realidade administrativa e xurídica é moito máis complexa. Gracias. Moitas grazas. Ten a palabra a voceira do Partido Popular. A ver, voy a hablar en castellano. Voy a empezar por el último, que dijo dona Victoria. No es que estemos de acuerdo en todo lo que sea favorable y que beneficie a los vecinos de Barbadás, el Partido Popular va a votar a favor. ¿Sabe la diferencia? Se lo repetí anteriormente al Grupo Socialista, se lo repetí anteriormente, y ve lo que ahora mismo nos están enseñando a todos los que estamos aquí. No crea que tenemos información. Está bien claro que el señor Rey y yo no hemos hablado, porque si no, realmente esto sabría y pondría escuela de Santa Usía. Vale, y lo que he puesto, señor Sarín, lea bien, es Piñor, Parada y Santa Usía. Puse las tres, vale, puse las tres. Usted dijo que nada. Bueno, a lo que voy. Entonces, ve cómo no tenemos información previa, sino que realmente pues tenemos a lo mejor el mismo pensamiento. Vimos que salía una subvención para vivienda social y lo que dijimos es, vamos a por las tres escuelas. La que más ahora mismo tienen un proyecto de Santa Usía, pues me parece bonito el proyecto. Luego me explicará me explicará pues el señor Rey qué es lo que veo aquí, porque bueno, ahora mismo estoy defendiendo esta moción y no le estoy haciendo mucho caso. Mire, señor Sarín, creo que gobernó usted con el Partido Socialista 4 años. El PSOE sigue en el cajón. Vale, entonces no le eche la culpa al Partido Popular que 11.000 y pico habitantes están aquí gracias a lo que hizo el Partido Popular durante 28 años. Todos los servicios los tiene este concello. Y si no, esa gente estaría equivocada, no sé, 11.000 habitantes en venirse a vivir a Barbadás, donde tenemos todos los servicios que tenemos que tener, ¿vale? Tenemos centro de salud, 3 millones de euros que metió la Xunta aquí, tenemos 2 CEIPs, tenemos varios, o sea, lo que son los servicios que los vecinos de Barbadás necesitan. Yo no necesito ir a Ourense para nada, ¿eh? Así se lo digo, ¿eh? No, pues usted vive aquí también, o sea, vamos a ver, si tanto iría usted para Allariz o iría para otro lado. Le sigo recordando, se lo recordaré todos los plenos que usted gobernó durante 4 años con el Partido Socialista. Vale, ¿qué hizo usted? ¿Qué hizo usted en 4 años? ¿Me lo recuerda? Porque yo es que creo que tengo la memoria un poco, ¿sabe? Entonces, a ver, que diga aquí que sin sentido la rehabilitación de viviendas, vamos a ver, no vamos a los bajos comerciales. Nos hemos ido por una subvención para reformar escuelas de titularidad pública. Es lo que hemos hecho, ¿vale? Entonces, le seguiré recordando, ¿vale? Y al Grupo Socialista igual, que estuvieron gobernando, que el PSOE sigue metido en un cajón. Ten que rematar. Sí, ya termino, señor alcalde. Que no es fácil, ¿vale? Como han dicho antes, modificarlo, pero ustedes no han sacado ni el primer dedo. Gracias. Moitas grazas. Ten a palabra don Ramón Padrón. Sí, vamos a ver, quixéramos que incluíran o quinto punto ese que dixemos, porque para nós é importante que este tipo que tamén se traballe en conseguir ese tipo de inmobles, porque é o único patrimonio que podemos adquirir, porque xa non temos absolutamente nada máis. Entón, son en ruínas, que todos sabemos deles, que incluso se poden coller a coste cero, porque moitos propietarios están encantados de desprenderse deles. Eso podería ser en vindeiros anos, se seguen as axudas, a propoñelos para rehabilitar, que máis ha caído que as escolas. Neste momento temos as escolas, está claro que no punto 2 poñen, aquí xa non poñen, non vamos a dicir nada, porque xa poñen a rehabilitación de algunha das escolas, polo tanto, está claro que só podería ser a de Santa Uxía e as outras serían descartables. Entón xa non llevamos a dicir que retiren nada o segundo punto, simplemente sería incluir o quinto, ese quinto punto. E con relación ao grupo de goberno ou a quen algún día execute isto, se é que o levamos a cabo, nós vamos a incidir nunha cousa, en que si realmente a Escola de Santa Uxía vai adiante este proxecto,
teñan en conta dúas cousas. Unha, que a rehabilitación ou que se faga para esas vivendas, que algún día, se o pobo medra e se necesita un local social, que se poida reconvertir en local social. Vale, entonces o proxecto ten que ser para que eso se poida modificar, para si o pobo medra, para que poida ser reconvertido en local social, porque o necesitan os veciños. Bien, eso é unha. E dúas, Santa Uxía saben como é. A Santa Uxía van a vivir 10 veciños máis, son 10 coches máis. Hai que buscar unha saída tamén para eses aparcamentos. Non estamos falando nin de parada, nin outros povos que teñen estradas que chegan ao pobo. Non, Santa Uxía é aquilo. Ali non hai máis, já a estrada é estreitiña. Entonces, pensen que se van vivir 10 veciños máis, son 10 coches máis. Non se meten en ningún lado. Entonces, hai que buscar tamén o tema de buscar unha saída para o tema dos aparcamentos. Bueno, creo que quedou claro. Con relación antes a moción de antes, señor do Ribo, hai que insistir, boteille 10 anos, 30 mínima moción do alumeado de Vinca Fierro. E o seu compañeiro dicíame, outra vez nos ven ca moción o seguinte ano. Mira, fixo. Por favor, non é un diálogo. Acabouse facendo. Bueno, era temos un comentario mocións que se como me este acordou. Acordouse eso. Moitas gracias. Grazas. Corresponde o turno de palabra ao Bloque Nacionalista. Sí, a ver, nada, moi breve. Un pouco, a intervención tiña feita, pero un pouco por contestar tamén aos distintos portavoces. A ver, miren, nós no mesmo caixón ver as 3 escolas, desde logo non as vemos. Que se Santa Uxía hai un proxecto e se pode rehabilitar para ese tipo de fins. Non vale, que se faga, non tal. Non vamos ahora a entrar en este tipo de cuestións. Ahora, ver aquí Piñor, Parada, Santa Uxía, as 3 escolas metidas no mesmo acordo, nin yo vou emendar, nin yo imos aceptar, porque é unha chamonada, en definitiva, porque é que é irreal. Que van facer na escola de Parada? Que van facer? Que van facer en Piñor? Non sei, terían que tirar aquilo todo. O que hai que facer é ese traballo que vostedes non fixeron. Bueno, respecto ao que dice do Pexón, dice, a ver, que fixemos para modificar o Pexón? O Bloque, cando estuvo aquí, tuvo responsabilidades en urbanismo. Sí, levamos urbanismo aquí. Non me consta, Entón, a ver, hai que modificar o Pexón, hai que modificalo. Que aquí o que hicieron unha maravilla gracias ao PP, unha serie de servicios, mire, temos instituto. Non o temos ni no teremos nunca. Porque non hai quen non van traballar na línea desto. Xa o dixen antes. Temos centro de día? No, padre. No, porque xa en Toén ou noutros sitios. Aquí non hai. Ou hai un privado, xa está. A ver, hai ou non, porque non hai iniciativa desto. Así que, que servicios temos? Hai piscinas climatizadas? Como en outros concellos similares? No, padre, ela saberá tampouco, porque como o Pexón son as tablas de 10.000 e nadie vai pensar en reformulalo nin leválo a Xunta a facer nada, pois está aí. Temos segunda escola infantil, cando nacen aquí entre 70 e 80 nenos, non vou pechar a cifra. E hai 16 plazas, de 0 a 1. Non? Vamos a falar dos centros dos CEIPs. Vamos facer memoria. Porque aí tiñan a responsabilidade de vostedes. Como se fixo o CEI Filomena Datos hai 30 anos, ou o tempo que hai? Cunha cesión dun constructor, porque vostedes non cederan nada, non proxectaran nada no Pexón para facer un centro de ensino en Barbadás. Le daba lo mismo, que vayan a los privados, que vayan a los curas, que esos son os que llevan cos que teñen os convenios vostedes, ou a las monjas. Vale, ora, o ensino público a vostedes sempre lle repateou, sempre. E se fixo por reclamación social, porque lo pidió aquí el Bloque e a veciñanza, que por vostedes non se facía nada. Falamos do residoiro. Por que se fixo o residoiro? Polo mismo. Vostedes plantexaban algo, non? Vostedes trouxeron aquí aquel señor que era conselleiro de Educación a decir aquí que foi a primeira pedra no 2011 por o Instituto. 2011, estamos 17 anos ou 15 anos despois e ainda non hai ni primeira pedra e non haberá nunca nada. Entón que non me digan que vostedes hicieron. Vostedes o que fixeron foi negocio. E se enriqueceron indebidamente. Non vostedes, pero moitos dos que a vostedes os acompañaron anteriormente. Nada máis, grazas. Axustouse o tempo perfectamente. Ten a palabra a voceira do Partido Socialista.
Moitas grazas. A ver, a nos gustaríanos saber se esta diapositiva que nos presenta aquí o tenente alcalde se é un soño que tivo un día ou se verdadeiramente se vai a encargar un proxecto para rehabilitar a antiga escola de Santa Uxía e se vai a presentar a esta subvención tal e como propón o Partido Popular. Non nos quedou claro. A ver se antes da votación o podíamos ter claro. E despois dicirlle á señora Consuelo Obispo que non pasamos de 0 a 11.000 personas. Xa había 6.000 personas ou 5.000 que vivíamos nos povos, no rural. Non todo o mundo veu por o efecto chamada do Partido Popular. Moitas grazas. Moitas grazas, dona Victoria. Ten a palabra o señor tenente Sí, alcalde. gracias. Espera a ver se topo aquí o correo electrónico, que leo yo literalmente. Encargo de documentación. Polo presente solicito que proceda a elaboración dos documentos técnicos oportunos para poder tramitar a solicitude ao abeiro da resolución de 22 de cerebro e se procede convocatoria con carácter coa finalidade de rehabilitación da antiga escola de Santa Uxía para transformala en 2 apartamentos de vivenda social. Agradecería teña ben darlle prioridade dado o carácter da convocatoria por orden de entrada ata esgotamento do crédito. Esa foi a petición formal. Isto foi o que me adiantou a proxectista porque eu pedinlle unha viabilidade, dixenlle vai a mirar ali o sitio a ver se pode facer. Evidentemente non se vai a pagar un proxecto se non hai viabilidade. Entón isto é, digamos, a confirmación da viabilidade. Aínda así, a espera de que con máis detalle pois afonde na estructura, vale? Mirar que melloras ou que, digamos, que medidas hai que tomar constructivas de cara a eso. Pero en principio a viabilidade está aí e o proxecto, o sea, a documentación que non é un proxecto, sino unha memoria valorada para poder optar a subvención. Si esa era a pregunta que me facía. Sí. Moi breve. Sí, claro, claro. E que se me esqueceu. Que estes edificios teñen uso socioeducativo. Entonces non sei se hai que cambiar o uso antes de solicitar a subvención. Na propia convocatoria parece ser que se prevé eso, o uso de cambio, vale? Según me explicaron os técnicos, eu non lle podo confirmar o 100%, vale? Que é unha das posibilidades que traslada a convocatoria. Con respecto á petición do concelleiro Padrón, hai que ir con pés de plomo neso, porque saben que acoplar o inventario municipal ruínas, pois requiere tamén de informes de carácter técnico e económico. Non é vai o alcalde ali co cheque e dame isto por 1.000 euros. O sea, no, pero quero dicir que hai que facelo conforme a normativa xurídica e económica. É dicir, que comprar ruínas creo que non está dentro das posibilidades dun concello. Vale, que a mí non me importaría, que entendo o espírito do que vostede quere tal, é dicir, vamos a incorporar o patrimonio para poder solicitar subvencións para a súa rehabilitación. Concordo con eso perfectamente. Agora, hai que collelo con pinzas e pisar con pés de plomo nese sentido. E nada, quedo a súa disposición para... bueno, en Santa Uxía a mí só se me ocorre unha cousa, facer un subterráneo para 10 coches. Pero, como lle dixen antes tamén a Sarín, hai que buscar algún emplazamento que se poida dedicar a eso. Descoñezo 100% a normativa, pero hasta onde eu entendo, os concellos de Xinzo e de Verín que fixeron parkings en solares tuveron que facer algún tipo de calificación urbanística. Nada, quedo a súa disposición. Doña Chelo, ten un minuto. Me quedo con dos palabras deste pleno y es consenso y reformulación. Y lo que me refería anteriormente en la primera exposición que hice, que no terminé y se me fue, que sí al proyecto de Carmen Martín Gaite, sí va el Partido Popular a hacer una reformulación para el grupo de gobierno para ver si realmente podemos, pues, dentro de lo que es el ámbito de Piñor, poder hacer una mejora a ese proyecto de los 800.000 euros, que creo que es bastante para lo que ustedes quieren. En cuanto a lo que me decía el señor Padrón, mire, el sentido de la moción se perdería. Aparte, se lo acaban de decir que... No, a ver, que estoy de acuerdo, pero yo creo que... comprar ruínas, el concello ahora mismo no es la situación. Aparte que creo, y lo dejo ahí con pinzas, porque no soy técnica en la materia, creo que
tendríamos que tener informes técnicos y económicos, lo que dice el señor Rey. Entonces creo que lo que es, sí, ya termino, señor alcalde, el sentido de esta moción va por lo que va, por la subvención para hacer las viviendas sociales, y creo que en este momento, pues, Santa Usía, y digo, Doña Chelo, sí, por favor. ya termino. Y señor Sarín, pone una de las tres, no pone las tres. Gracias, señor alcalde. Grazas a vostede. Pois vou empezar eu tamén polo final. Vou empezar eu tamén polo final. O tema de Carmen Martín Gaite. As reformulacións que vostedes traen tamén as vai presentar seguramente as que sean técnicamente viables por parte da técnica da Deputación, que foi a que, en primeiro lugar, nos dixo que tiñamos que reformular. Entón, nos imos traballar nesa dinámica. En primeiro lugar, na que nos faciliten os técnicos da Deputación, en este caso concreto, dona Marta do Campo. Segundo, alguén falou do transporte metropolitano, creo que foi vostede, don Manuel, en relación a eso. Está francamente parado. Quero dicirlo así, debe haber mínimo 6 meses ou 9 meses que non se volva a facer ninguna xestión sobre eso. Para dona Ana, decirlle que os técnicos municipais non saben onde están os postes. Según me informou o señor Morgade Méndez, non saben onde están os postes do tema Carmen Martín Gaite. Qual é o proveedor? Exactamente, cal é o proveedor, non o saben. Entón, por outro lado, decir que isto, remarcar o que dixo don Daniel en relación á moción que foi comentada antes de que vostedes presentaran a moción. Por favor, por outro lado, é certo para don Ramón que isto sí que estaba contemplado no acordo de goberno no seu día a reforma deste local, desta edificación. É así, é certo. E por outro lado, falar tamén con don Serafín, dicirlle o que dixo Daniel. É certo que por moitas veces que se repita unha cuestión non vai a convertirse en realidade. Reiteramos, na próxima xuntanza que teñamos ca directora xeral de urbanismo, convido incluso a que veña con nós. As tablas da lei non poden ser modificadas ao noso criterio. Teñen, porque de onde emana a legislación? Da Xunta de Galicia. E nós temos que cumplir ca legislación da Xunta de Galicia. Volvo a aclarar que na reunión que tivéramos dona Victoria, don Daniel e máis eu, ca directora xeral, díxonos que había que buscar unha ubicación de mínimo 10.000 metros cuadrados para o instituto. É certo, sí, perdón. Exactamente. Foi aquí en Ourense en educación. Mínimo 10.000 metros cuadrados. E penso que un instituto ten que estar ubicado nun lugar acaído para toda a veciñanza do noso concello. Exactamente. Pero non ten, eran 3.000 metros cuadrados, se non me equivoco. Entón non sigamos dándolle voltas ao asunto. Podemos seguir buscando, sí, pero ao mellor no Tangaraño, por decir algo. Ao mellor no Tangaraño. Unha broma, como faz ti? No Tangaraño. Entón, creo que, ademais, a directora xeral, ahora sí, a directora xeral, no seu momento, vamos a decir que para, por exemplo, se queremos facer unha piscina ao carón da piscina actual, temos que buscar unha ubicación dun terreo moi próximo para destinalo tamén á zona verde, como é o que cubrimos coa piscina municipal climatizada. Entón, eu creo que iso creo que xa o dixen repetidas veces. Entón, leven no seu programa electoral de novo, que seguramente que van a levar, pero o que é certo é que ten as trabas que ten. E nós, desde Barbadás, non as podemos cambiar. Así de sinxelo. Pouco máis teño que dicir sobre isto. Así. Votos a favor da moción. Perdón. Sí, abstencións? En contra? Grazas. Pasamos ao punto número 9, que é o expediente 476, moción do BNG de solidaridade coa Venezuela pola soberanía nacional dos povos e da paz internacional. Ten a palabra don Serafín ou don Andrés. Nada, simplemente unha pequena acotación respecto ao que estaba dicindo vostede, señor Valcárcel. A ver, aquí nadie está pedindo que infrinxen as leis. O que lle están pedindo, o que lle estamos pedindo é que fagan o traballo preciso para conseguir esos terreos donde sexa. Non no Alto Tangaraña, evidentemente, hai que buscar uns terreos acaídos en lugares próximos á veciñanza. Non vou entrar en máis cuestións porque non me daría tempo despois para a defensa da miña moción. Perdón, da moción do BNG. Bueno, decir que
Por motivos da moción xa o expliquei no punto inicial, de que registramos a moción porque non se emendara a iniciativa da declaración institucional que presenta o BNG de inicio e se trouxo outra, a iniciativa que presentamos en xaneiro, e entón a exposición de motivos di: no pasado día 3 de xaneiro de 2026 produciuse unha gravísima violación da soberanía nacional e do dereito internacional, coa execución dunha operación militar por parte das Forzas Armadas dos Estados Unidos de América en territorio da República Bolivariana de Venezuela. Esta intervención tivo como consecuencia o secuestro do presidente da República e da primeira dama, así como alrededor de 100 mortes civís. Tal actuación constitúe un acto de agresión militar que vulnera de maneira flagrante o dereito internacional, en particular a Carta das Nacións Unidas, que consagra os principios de integridade territorial, da soberanía dos Estados e da non intervención nos seus asuntos internos. Trátase, polo tanto, dunha acción que supón unha grave ameaza para a paz e a seguridade tanto a nivel regional como internacional. Este uso ilexítimo da forza establece un precedente extremadamente perigoso para a estabilidade da América Latina e insírese nunha escalada belicista que pon en risco a convivencia pacífica entre os povos. Resulta evidente que esta agresión responde a intereses económicos e xeoestratégicos alleos á vontade do povo venezolano, nomeadamente o control dos seus recursos naturais e a tentativa de restaurar dinámicas de dominación neocolonial na rexión. En termos claros, estamos diante dun golpe de Estado de carácter militar e económico con consecuencias tráxicas en vidas humanas que debe ser condenado con rotundidade pola comunidade internacional. Existen mecanismos diplomáticos e multilaterais suficientes para a resolución pacífica de conflitos entre Estados, polo que resulta imperativo rexeitar calquera vía unilateral baseada na forza e reafirmar o diálogo e a negociación e o respeto mutuo como camiños lexítimos para a solución das controversias. O pobo venezolano posúe o dereito inalienable á autodeterminación e a decidir libremente o seu futuro político, sen inxerencias nin presións externas. Desde esta perspectiva, reafirmamos o noso compromiso cos valores do internacionalismo, do pacifismo e da defensa da soberanía dos povos. As entidades locais no ámbito das súas competencias e como expresión de vontade democrática da cidadanía teñen tamén a responsabilidade de pronunciarse en defensa da paz, do dereito internacional e dos principios fundamentais que rexen a convivencia entre nacións. Vou ler os acordos, vou facer unha emenda in voce respecto dunha proposta que fixeron na Comisión Informativa, porque sí que na exposición de motivos falase dos Estados Unidos de América e non nos acordos. Entón, acordo 1. O Concello de Barbadás condena con firmeza a operación militar levada a cabo o día 3 de xaneiro de 2026 polos Estados Unidos de América contra a soberanía da República Bolivariana de Venezuela por constituir unha grave violación do dereito internacional e da Carta das Nacións Unidas. O Concello de Barbadás reafirma o dereito á autodeterminación do pobo venezolano e o principio de non intervención nos asuntos internos de Estados soberanos como piares fundamentais dunha orde internacional xusta, democrática e pacífica. O Concello de Barbadás manifesta o seu apoio á recuperación urxente e incondicional dun proceso de diálogo político inclusivo, pacífico e plenamente venezolano que permita a solución democrática estable á situación do país. O Concello de Barbadás insta o Goberno galego, o Goberno do Estado e as institucións europeas a pronunciarse de forma clara e inequívoca en defensa da soberanía de Venezuela e contra a citada agresión militar, actuar nos foros multilaterais correspondentes, en particular no seo das Nacións Unidas, para exixir o respeto polo dereito internacional e promover unha solución diplomática á crise, reforzar e facilitar toda a asistencia humanitaria necesaria, imparcial e suficiente tanto á poboación galega residente en Venezuela como á poboación civil venezolana. O Concello de Barbadás expresa a súa solidaridade ao pobo venezolano neste momento de extrema dificultade e reafirma o seu compromiso cos valores da paz, da cooperación entre os povos e do multilateralismo, exixindo que a solución de calquera conflito se leva a cabo exclusivamente a través da vía diplomática e desde o pleno respecto á autodeterminación dos povos e á súa soberanía. E, finalmente, o Concello de Barbadás acorda remitir o texto íntegro da presente moción, unha vez aprobada, se fose o caso, ao Goberno da Xunta de Galicia, ao Goberno do Estado español, ao Parlamento galego, ao Congreso dos Deputados, ao Ministerio de Asuntos Exteriores, Unión Europea e Cooperación, así como a Delegación de Comisión Europea no Estado. Se me queda algo de tempo, vanme permitir facer algunha... Bueno, nada, decir que efectivamente foi, en definitiva, un bombardeo de infraestructuras militares e civís e que foi un golpe de Estado petroleiro no que hubo 100 mortos civís. Sigo na segunda intervención.
Bueno, se nos chega a dar eses 30 segundos a algún de nós, o señor Xarín seguramente estaría protestando, porque non se cumple o reglamento ao 100%. É non mo toma mal. Bueno, con relación á moción de antes, teño que afearlle que este Concello sí que aceptou inmobles ou incluso se pagaron inmobles para ampliar plazas e unha no seu pobo nas Lamas. Non é moito. Entón, digamos a ciudadanía que sí que perfectamente pode o Concello, non, que se tirou unha casa, en Piñor tamén. Entonces, sí que aceptamos inmobles, se nos los dan, claro que os aceptamos, xa non é o primeiro, non o segundo, non o terceiro. Entonces, é unha posibilidade que nos incluíamos na moción, votamos igual a favor, pero bueno, co que falamos aquí creo que dixemos cuáles eran os nosos condicionantes sobre o tema este, que é importante. E con relación á moción, pois mire, bueno, xa aceptaron no primer punto do acordo que sí, que non nomeaban os Estados Unidos de América, aunque o PP non sabía quen foran as forzas externas, nin a operación militar, ahora sí que o din que van incluir, pero nós aprobamos isto sin problema ningún, pero bueno, tennos que incluir algo, senón, pois non o podemos aprobar. É que, bueno, vostedes, bueno, falo máis ben de vostede, para incluir cousas, porque si, en fin, diríamos que no punto cuarto, no primeiro, no segundo guión, pon pronunciárense de forma clara e inequívoca en defensa da soberanía de Venezuela e contra a citada agresión militar, habría que engadir, ademais do oscurantismo das últimas eleccións celebradas no país hai un ano. Tendrían que engadir eso. Engadir un último punto, te digo, votaríamos a favor, se fan eso, votaríamos a favor. Engadir un último punto no que diga o Concello de Barbadás condena a usurpación da soberanía do pobo venezolano nas últimas eleccións celebradas hai un ano, no que a día de hoxe seguen sen ensinar as actas oficiais destas votacións. Nós incluindo eso, votamos a favor da moción sin problema ningún. Moitas gracias. Moitas gracias a vostede. Ten a palabra o Grupo Socialista, a vocera do Grupo Socialista, por favor, 3 minutos. Sí, grazas. Bueno, pois así esta moción, como falamos xa no primer punto, pois sí que engade o que todos comentábamos da primeira declaración institucional, que era o que nos faltaba, non? Falar un pouco claramente do que sucedeu, que foi unha agresión militar de Estados Unidos ao pobo venezolano. E esta moción que presenta o Bloque Nacionalista Galego, que estamos totalmente de acordo, pois serviríanos de algún xeito desa declaración institucional, se chegamos a aprobala todos os partidos. Porque, bueno, o Partido Socialista condenou de forma enérxica xa dende o primer minuto a agresión que fixo Estados Unidos a Venezuela. O Partido Socialista defendeu e defende sempre o dereito internacional e a resolución pacífica dos conflitos. O sucedido, incluindo a operación militar, os ataques a infraestructuras venezolanas, os bloqueos marítimos, o secuestro de Nicolás Maduro e o seu traslado posterior a Estados Unidos, a presión tamén que se exerce sobre os seus recursos petroleiros non poden nunca ser justificados como lexítima defensa nin como unha acción humanitaria. O Partido Socialista respalda, por lo tanto, unha transición pacífica, dialogada e democrática en Venezuela e liderada polos propios venezolanos e venezolanas. Gracias. Moitas grazas. Ten a palabra o Partido Popular. Gracias, señor alcalde. Boas noites a todas e a todos. A moción que se presenta ao BNG pretende evadir os grandes principios de direito internacional, soberanía, autodeterminación, non intervención e paz, pero faino dende unha lectura profundamente selectiva, ideologizada e carente de empatía humana. Porque cando falamos de Venezuela non estamos ante un debate teórico nin ante unha diverxencia ideolóxica, senón ante unha traxedia humanitaria, sostida no tempo, provocada por un réximen que destruiu deliberadamente o seu propio país para perpetuarse no poder.
Falar de soberanía como si fuera un escudo moral absoluto cuando ese mesmo Estado persigue, encarcela, tortura, empobrece e expulsa millóns de seus ciudadanos non é unha defensa de dereito internacional, é unha perversión del. A soberanía non existe para protexer gobernos, existe para servir aos povos, e cando un réximen convirte a súa población en rehén, empobrece a sociedade, destruye institucións, persigue a oposición, defrauda eleccións e elimina calquer posibilidade real de alternativa. Perde a legitimidade que dá sentido á soberanía que di defender. En Venezuela non hai eleccións libres nin competitivas. Non hai prensa independente, non hai separación de poderes, non hai vías internas reais para que o pobo decida o seu porvir. Decir, como fai esta moción, que o pobo venezolano debe resolver só a súa situación non é neutralidade, é aceptar que o sufrimento persista indefinidamente. E convén responder con claridade a un dos pilares retóricos do texto que hoxe se nos presenta. Non existe maior dereito á autodeterminación nin decidir libremente o porvir político que votar en unhas eleccións libres. E iso é exactamente o que fixo o pobo venezolano en 2024, nas últimas eleccións presidenciais. Os venezolanos acudiron masivamente ás urnas e otorgaron unha derrota clara e contundente a Nicolás Maduro, respaldando o candidato da oposición Edmundo González Urrutia. Esa foi a expresión máis límpida, pacífica e democrática de autodeterminación popular. O que aconteceu despois non foi soberanía nin autodeterminación, foi fraude, foi represión, foi violencia institucional e foi persecución sistemática da disidencia ata chegar a unha cifra escandalosa de presos políticos. Defender hoxe que non existen inxerencias externas mentres se ignora que o propio réximen pisoteou o resultado electoral é un exercicio de cinismo político. E máis aínda, durante os anos, o BNG negou a existencia de presos políticos en Venezuela, con todas as recientes liberacións anunciadas por o propio réximen a través de Delcy Rodríguez. Só dous segundinhos, ese remato. Demostraron de maneira contundente que eses presos, si existían, non era un invento nin propaganda, eran persoas encarceladas por seu pensamento distinto ao réximen. Continúo na segunda intervención. Gracias, señor alcalde. Pois ben, analizada no tempo, por favor. Como ben dixen no seu momento, o grupo de goberno está na tesitura de unha declaración institucional que fora común e acorde para todos os grupos políticos. Non se conseguiu, pois ben, pasamos a analizar evidentemente esta moción e podemos suscribir punto por punto desde o momento en que vostedes inclúen no primeiro punto aos Estados Unidos. E así, todo o demais podemos suscribir, pero cunha engádega, unha emenda engádega, que non é máis nin menos que basicamente o que propón don Ramón Padrón, que é, a emenda ven a decir algo así, recoñecer como válidos os resultados usurpados ao pobo venezolano nas últimas eleccións presidenciais. Todo o demais parecenos correcto, pero engadindo esta frase, porque é unha única frase, recoñecer como válidos os resultados usurpados ao pobo venezolano nas últimas eleccións presidenciais. Porque cando digo usurpados, quero dicir que nin o pobo venezolano sabe quen é o gañador real. Non se presentaren as actas, non sabemos quen é o gañador real. Entón, ninguén sabe quen gañou. Bien, sí. Cando queira, don Serafín. É o seu turno de palabra xa, ten agora 3 minutos. Bueno, decir que aos Estados Unidos non lle interesa para nada a Venezuela. Só ten intereses xeoestratégicos na rexión. A política colonial de sempre dos Estados Unidos, xa que para eles América do Sul é como o seu patio traseiro, onde poden facer e desfacer o seu antollo. Só lle interesa o seu petróleo e o resto de materiais preciosos que ten Venezuela. O ouro negro sei que valorado en máis de 300.000 millóns de dólares. E o interés que, por suposto, máis que evidente, que non o compre a China ou Rusia. Claro, para que van iles a compralo a miles de kilómetros podendo telo ao lado? Entón, se non o poden comprar, rouban, non? Por certo, lembrando, xo dixen antes, pero os comentarios de algún xornalista cando se produciu
o secuestro do presidente, que falaban de captura, xa o dixen antes, capturanse as troitas ou os peixes nos ríos. A xente e o presidente legítimo da República Bolivariana de Venezuela foi un secuestro. Eso tamén hai que deixalo claro, porque aquí parece que se capturou. Como que se capturou? Mataron a 6 personas e secuestraron ao presidente e a súa compañeira. Os Estados Unidos continúan coa histórica doutrina Monroe, que leva guiando a política internacional depredadora e supremacista dos Estados Unidos desde o século XIX. Miren, desde o 74 o petróleo pagábase en dólares, pero Venezuela estaba facendo transaccións en monedas distintas, en rublos, en yens, en outro tipo de monedas. O que supón a perda de hexemonía económica no mundo por parte dos Estados Unidos. Hexemonía económica, militar non, porque ten máis de 800 bases polo mundo adiante. Eso, a ver, é dicir, ten direito de veto na OTAN, como ten outro tipo ou na ONU, como ten outro tipo de países. Bueno, aí non hai quen lle tosa, pero a hexemonía económica sí. Polo que o acontecido fai agora un mes non foi máis que non foi unha routada, senón que foi unha perda dese poder internacional. A democracia de Venezuela importalles 0, só ten intereses de rapiña. E xa un pouco para centrarme nas cuestións, nas propostas que fixeron de emenda da moción, que se o bloque acepta se emenda, non se acepta. Mire, na exposición de motivos fala dos Estados Unidos de América. Engadímolo in voce no primeiro acordo, como vostedes propuxeron. Entón, non digan que non aceptamos. Ora, as propostas que traen non son para aceptar nin as de vostede, nin a do goberno, para aceptar nesta moción onde se está cuestionando o golpe militar e o secuestro do presidente e a primeira dama. Aquí non estamos falando das eleccións do 24. Traigan vostedes unha moción en marzo, en abril, en xuño, ou vostedes, e falamos das actas, ou falamos do que queiran. Hoxe estamos cuestionando outra cuestión. Entón, non vamos a aceptar ningún tipo desas cuestións, porque hoxe estamos denunciando outra cuestión absolutamente distinta. Non digo máis, grazas. Moitas grazas a vostede. Pero vostede en que mundo vive? Si isto é o resultado, é consecuencia daquelo que pasou nas últimas eleccións. E é o mesmo país. Vostede non queren chegar a un acordo xa máis. Traen unha moción para poñer o que vostedes representan e punto. Mire, vou dicir unha cousa. Eu xa teño dúbidas, bueno, sobre todo por vostede, que é o que presenta aquí as cousas neste Concello. Eu voteilles moitos anos, pero teño dúbidas que vostedes sepan o que é a democracia. E non quero pensar se chegan ao poder e teñen a maioría absoluta neste país, que nos vai a convertir no Vietnam. Claro. Eu xa digo, eu non sei a quen votei, porque voulle a dicir unha cousa. É grave que un país de fora nos secuestra un presidente. Iso é moi grave. Moi grave. E nós dixémoslle que lle aprobamos os puntos todos. Pero é gravísimo, moitísimo máis grave, perdón o tono, que o propio presidente ou goberno dun país lle usurpe a soberanía ao seu propio povo. Iso ainda é moito máis grave. E vostedes eso pasan por alto. Pensen un pouquiño ca cabeza. Eu non sei se vostedes saben o que é a democracia, Xa o poño en dúbida. Moitas gracias. Moitas grazas a vostede. Ten a palabra o Partido Socialista. Sí, bueno, nos seguimos aceptando a moción que trae o Bloque Nacionalista Galego, tal e como trae, porque creo que do que se fala aquí é, sin meternos en outros temas, que podríamos falar de moitos temas de Venezuela, pero aquí tratase dunha agresión do presidente de outro país que xa estaba, bueno, levando a cabo outro tipo de agresións, como foi os ataques a distintas lanchas, porque el consideraba que eran narcotraficantes e pois el decidía a quen matar ou a quen non matar ou a quen disparar. Entonces, seguimos concordando con isto, o do que se trata aquí é de falar da agresión e condenala. Non se pode levantar un señor presidente de Estados Unidos un día e decidir que vai a entrar en Venezuela e que vai a secuestrar o seu presidente, sea lexítimo presidente ou non, simplemente porque quería ele instaurar a democracia. Non,
porque ao final a quen deixou foi a segunda de Maduro, que vai a seguir as políticas de Maduro. Entonces, pues nada, seguimos apoyando esta moción tal e como está. Partido Popular. Resulta especialmente grave que esta moción ignore deliberadamente as verdadeiras vítimas. Os millóns de venezolanos exiliados, moitos deles hoxe veciños de Galicia e tamén deste Concello de Barbadás, que non ficaron por capricho, sino por fame, represión e medo. Onde está en esta moción a empatía con eles? Onde está a condena clara ao réximen que os obrigou a marchar? Onde está o recoñecemento de que o principal agresor do pobo venezolano foi e sigue sendo o seu propio goberno? O BNG volve a incurrir unha hipocresía xa coñecida. Invoca o dereito internacional non para defender os dereitos humanos, senón para protexer a un réximen autoritario a fin da súa visión ideolóxica. Convén recordar con claridade o dereito internacional non existe para blindar dictaduras, existe para impedir que se cometan atrocidades detrás de fronteiras cerradas convenientemente. A historia demostra que a neutralidade frente ao crime masivo non é unha virtud, é complexidade. Se noutros momentos houbera anteposto unha soberanía abstracta á vida humana, hoxe recordaríamos esa pasividade cunha vergoña moral. Reducir este debate a unha condena automática de calquera intervención externa sen analizar a realidade vivida por o pobo venezolano é un exercicio de comodidade ideolóxica feito desde lonxe e sin asumir consecuencias. En este concello viven persoas que saben quen é o verdadeiro agresor, que ven en calquera oportunidade real de cambio unha esperanza de liberación. Merecen respeto, non leccións ideolóxicas. Dende unha institución local, o responsable non é facer propaganda internacional selectiva, senón defender os dereitos humanos sen apellidos ideolóxicos, escoitar as comunidades afectadas que conviven con nós, e non utilizar o sofrimento dun pobo como instrumento político. Por todo elo, esta moción non pode contar con noso apoio, porque non defende o pobo venezolano, defende o réximen que o oprime. Gracias, señor alcalde. Moitas grazas, dona Nieves. Pois ben, no, teño eu, estou no turno de intervención. Reiterar o que dixen antes, para nós esta moción é válida porque contempla todo o que fai referencia ao apoio ao pobo venezolano, incluso as necesidades humanitarias que poden ter os galegos e galegas residentes en Venezuela, condena expresamente a intervención militar de Estados Unidos, contempla o condeno da violación dos dereitos humanos e da legalidade internacional, pero sigue sin contemplar os dereitos dos venezolanos e das venezolanas a ter un recoñecemento das eleccións que houbo hai un ano e medio, quero recordar que foi aproximadamente. Entón, nese caso, non nos vale tampouco, porque ademais viven moitos venezolanos e venezolanas neste concello que precisan da nosa implicación, dunha implicación seria e honesta ante as necesidades que ten agora mesmo o pobo venezolano. E dito eso, volvo a lembrar que este goberno posicionouse a nivel institucional representando a todo o concello en contra desta agresión militar e apostando pola paz e pola democracia. Mas eu personalmente chamei a 5 ou 6 persoas da colectividade venezolana para preguntarles se teñen algún tipo de necesidade para ser atendidos, incluso a súa familia. Pouco máis que decir. Se iso non lles vale, Estás apagado. se iso non lles vale, tamén bastaría con que incluíran que os actuales gobernantes de Venezuela convocasen unhas eleccións libres para ver o que decide o pobo, pero non o poñen tampouco na súa moción. Moitas gracias. Ten un minuto, se non lembro mal, era a segunda intervención na que estaba, ten un minuto. Repito, se queren falar de actas, queren falar de legalidades, traigan unha moción cando queiran. Hoxe aquí estamos falando do que pasou o día 3 de xaneiro, non estamos falando deste tipo de cuestións. Mire, aquí, bueno, de que si non aceptamos ou de que son eu, de que si o que trae as cousas, aquí somos dos compañeros, cada un intervén cando lle toca intervir e punto, pelota, pero hasta onde eu sei eu son o portavoz hoxe municipal desta organización política. O día de mañá será este señor ou será outra señora, punto, nada máis, aquí estamos todos de paso.
Mira, a veces hai xente que se cree nacionalista e ao final hai xente que é fascista. E iso é o peor, xente que se cree. Non, estou falando. Hai xente que se cree nacionalista e é fascista. E iso sí que é o peor do mundo mundial. A xente que non ten, que está confundida absolutamente do seu criterio ideolóxico político. Eu respeto o que dice o Partido Popular, de que, bueno, se gañou, votaron e gañou a oposición. Onde está escrito que gañara a oposición? Que, non sei, nós estamos aquí cuestionando outro tipo de cuestión, nada máis, que foi a intervención militar do día 3 de xaneiro. Para o demais, falaremos a futuro cando queiran, e do que queiran. Grazas. Grazas a vostede. Votos a favor da moción. En contra? Abstencións? En caso de que o alcalde se absteña, en que situación queda a moción? Porque é un empate a 6. Sí, Ramón va abstívose. 5. No, 4, 2, 6 e 6. 6 e 6. E o alcalde sigue absténdose. Pois... No, por eso dixen, o alcalde abstense. A penaltis. Non que di. A ver, hai unha segunda votación primeiro, eso sí que o recordo. Votamos de novo. A ver, votos a favor da moción. Hai 6. Votos en contra? Volve a haber 6. Abstencións? 3. A ver que di a normativa. Non sei se vale o do grupo que máis votos ten ou máis concelleiros ten, non sei. Hai que debatir hasta as 12 da noite. No. O único que pon a normativa e o RON é, claro, en caso de empate, segunda votación, se persiste, decidirá o voto de calidade do alcalde. O alcalde ten dereito a seguir absténdose. Entendemos que non sale, a ver, entendo que se non sai a favor por maioría, non sale a moción. Queda empate. No, que dirima o secretario. No. Pero vamos a ver. No, que diga o señor secretario que para eso lle pagamos. Perdón. A ver, eu entendo o meu entender, se non hai máis votos a favor que en contra, en teoría non sai a proposta. Esa é a miña opinión. Claro, en teoría non sai a proposta. Porque é unha moción que non sai con maioría suficiente. Claro, a abstención non é nin a favor nin en contra, entón... Se non hai... Claro, non sale adiante. En que quedamos? En que se non hai máis votos a favor que en contra, decae. Vale. Polo que di o señor secretario, decae. Ben, pasamos a que agora. De todas maneiras, mirarei se hai algún caso de doctrina ou algo, porque, bueno, un caso moi especial. Pero, bueno. Que mira que levábamos unanimidade, pero... Levamos unanimidade, estamos empatados. É verdad. Pasamos, polo tanto, agora actividade de control. Bueno, dase conta dos decretos da alcaldía ata día de hoxe, o goberno tamén quere dar conta da súa actividade. Brevemente, que xa non son horas. Bueno, con respecto ás tramitacións
do Servizo de Axuda no Fogar xa informa o alcalde despois de todas as negociacións que levamos a cabo el e este servidor. Con respecto ao plan que operou, xa viron nos decretos pois cuáles foron as obras que se solicitaron, que foron presentadas o 15 de xaneiro. Comunicar, como lles dixen antes, e adiantei, que a aplicación de incidencias está funcionando perfectamente. Estuve facendo unha formación eu e unha das traballadoras desta casa, porque ten moita máis funcionalidade da que é simplemente enviar unha incidencia, non? Porque podese utilizar como unha canle maravillosa. Está solicitado tamén, ou en trámite, creo que ainda non saliu, non se fixo o registro de saída, a subvención do Agader, no que van incluídas a escola de Piñor, vai incluídos os lavaderos de Santa Uxía, perdón, de Santa Uxía, os lavaderos de Godexás e de Fonte do Bispo, e tamén pois o camiño peonil entre Parada e a Santuniña nas Lamas. Con respecto á solicitud da Brigada de Zonas Verdes da Diputación, pois solicitei a principios deste mes e veu hoxe concedida un total de 360 horas de colaboración por valor de 12.922 euros, do que o Concello aporta 478 para a Brigada de Zonas Verdes da Diputación, que nos vai a axudar nesta tempada, van a empezar en breve, nesta tempada, no mantemento de zonas verdes. Prioritariamente van a empezar na zona dos Parque dos Patos, que tamén aproveito para dicirlles que xa se foi ca Policía Local e ca Técnico Municipal de Urbanismo a facer, pois, digamos, o inventario para unha liquidación, xa que o concesionario renunciou. Agora estamos nos trámites para no horizonte do mes de maio ter xa unha nova adxudicación. Ben, tamén se solicitou a colaboración para a reparación de firmes en vías municipais a Diputación. E paso a mencionalos así moi brevemente. En Fincafierro, Rúa Milladoiro, Rúa Conde, en Sobrador Obispo, Rúa Prado, San Xoán, Bouzachás e Furón, en Barbadás, Rúa Carreira, Rúa Estesas, en Pontón, Camiño de Pontón, en Capela de Pontón, en Loiro, Rúa do Buleiro, Trasbarrios, Nova e Praza do Campo, en Piño, Rúa do Hospital, Rúa Godexás, en Parada, Rúa da Chaira, en As Lamas, Rúa dos Areais, Rúa Viña, Rúa do Cruceiro, en Ventrace, Rúa da Baixo, Rúa da Fábrica, Rúa Ermida, no Fonsillón, Rúa Coto Fental e Rúa Valverde. A Rúa Chaira, quero aclarar que é desde que rematou esta intervención hasta a rotonda de entrada de Piñor. Vale. E estos son intervencións de reparación de cara a que nun futuro pois se incluya, bueno, pois unha obra máis, unha reforma máis contundente. Plan Camiña Rural, que xa saben que o ano pasado están concedidos 43.000 euros, hai un par de estamos mirando que de dúas opcións que hai, unha é o Camiño do Cerredo, aquí en Barbadás, que está necesitado de actuación, e outra é, bueno, o camiño que chamo o Ponte Bagoi, que vai desde o campo de fútbol hasta 540. Vale, esas dúas pois son as que estou barallando como opción para meter no plan Camiña Rural. Concedidos os 50.000 euros para a reparación de Fincafierro, das beirarrúas de Fincafierro. As faixas secundarias, convenio con Seaga, vamos a facer ahora despois do entroido 12 kilómetros de vías de titularidade municipal. As festas da Valenzá foron presentadas 3 ofertas, reunímonos a Comisión de Valoración este xoves ás 11:30 no Concello. Hai unha entrega de composteiros o 27 de febreiro. Estamos traballando nun contrato de reparación urxente das fochancas derivadas desta situación de choiva constante. Empezan en breve as obras da mellora de eficiencia no abastecemento de auga na urbanización Bahamonde. A Policía Local xa informa ao alcalde. E estou pendente tamén de que nos convoquen, porque fixen a solicitude para unha reunión na Consellería de Industria acerca das caídas continuas das líneas de media tensión que afectan a este concello. Por a miña parte, creo que nada máis. Gracias. Moitas grazas. Pois ben, informe eu tamén. Non sei se saben que desde aproximadamente o día 15, creo que hai un novo médico, neste caso médica, que cubre a plaza que estaba vacante desde hai 8 ou 9 meses, nas que eu reiteradas veces falei, non trasladei ao pleno, pero é así, e reiteradas veces falei co coordinador actual, que é don Francisco Abel. Estivemos barallando no seu día a presentación dunha moción, el pediume tempo, e eu concedinho porque estábamos informando puntualmente da situación. Finalmente habilitouse, bueno, ou decidimos que se cubría esta plaza, eso, hai aproximadamente 15 días. Por outro lado, informar tamén que, como preguntaba o Partido Socialista, pois está contratado un 7º efectivo da Policía Local que está en formación e que virá a facer as prácticas aquí ao Concello de Barbadás nos meses de verán. E para o mes de novembro
xa está solicitado o policía que ten que vir ou que pretendemos que veña por mobilidade, tamén indicar viría en principio para o mes de novembro, por outro lado tamén indicarlle que solicitamos unha subvención, concretamente eu a vicepresidencia da Deputación, a vicepresidencia de Cultura para a foliada do Día das Letras Galegas, que agora se chama Foliada da Moureán. Por outro lado, tamén indicar que estamos xestionando coa Diputación que nos financien o 50% do desfile da queima do Meco e da actividade correspondente a esa data. Eu agradezo a don Daniel que reparta isto entre os diversos grupos municipais e depois informarei sobre esta materia. Sobra unha. Pois como supoño que todos e todas vostedes teñen coñecemento, a solicitude do obradoiro do Concello de Barbadás promovido polo Concello de Barbadás no que participaban Toén e Tabadela decaeu. E decaeu, aquí teñen a confirmación formal de que este obradoiro decaeu, serán 465.000 euros que solicitamos nesa subvención e 24 postos de traballo. Decaeu, aquí xa lle pon o motivo, revisada a solicitude, presentada e cotexada a información publicada polo Consello de Contas, obsérvase que a entidade asociada a Tabadela non cumpre o requisito para obter a condición de entidade beneficiaria establecida no artigo 3.5 da orde da convocatoria. Por lo tanto, son agora mesmo 465.000 euros que están no aleiro e 24 postos de traballo. Decir tamén que probablemente neste trimestre sairá outra convocatoria que confiemos en que sexa unha decisión positiva. E dito eso, tamén hoxe enviei eu á Consellería, concretamente ao correo de obradoiros.emprego.ourense@xunta.gal, un correo con esta xestión. En relación ao asunto do encabezado vista a resolución de data 29 de xaneiro, que foi o venres, plantexar a seguinte proposta. Primeiro, reconsiderar a resolución no caso de que o Concello de Tabadela subsanara a deficiencia detectada. Segundo, no caso de non ser posible a anterior solución, se discrimine positivamente este proxecto no próximo convocatoria, dado que Barbadás sofre as consecuencias do cumprimento dun terceiro concello do que somos totalmente alleos, quedando á espera da súa resposta, reciban un cordial saúdo. E creo que sí, outra cuestión máis. Como ben dixen en outra ocasión, levábamos tempo traballando ou insistindo en que se nos facilitaran os datos correspondentes ao que nos custa o Servicio de Axuda no Fogar para ver a posibilidade de presentar unha demanda contra quen proceda conforme os informes que nos facilitan ou que nos faciliten os abogados en cuestión, e teño estes datos moi por enriba. Corresponden en relación aos datos que pedín, aporto datos da memoria do plan concertado do ano 2024, presentado durante o primeiro trimestre de 2025, xa que a memoria do ano 2025 está sin presentar hasta finais de marzo. Os datos son: o Servicio de Axuda a Domicilio na modalidade de dependencia costou durante a totalidade do 24 un total de 348.307 euros. La Comunidade Autónoma, traduzo ao galego, a Comunidade Autónoma e o Ministerio, insisto, os dous, nós iremos contra quen nos digan os asesores xurídicos. 164 a FEGAMP ahora mismo non está na tesitura de demandar, porque chegou a un acordo coa Xunta de Galicia en que pasara a 17, creo que era 16, 17 e 18. Entón, aquí sigue habendo unha IVA. Entón, contra quen nos diga os asesores xurídicos. Insisto, un gasto no 2024 de 348.307 euros, a Comunidade Autónoma e o Ministerio aportaron 164.594 e os usuarios aportaron mediante o copago pois tanto como 33.000 euros. A Diputación de Ourense financiou un programa do SAF que confinancia o gasto por valor de 3.159. Quedan, polo tanto, 147.528,15 euros que foi aportado polo Concello de Barbadás. E nós imos loitar para que os veciños e veciñas de Barbadás teñan unha mellora do servicio de axuda no fogar, se é posible, xurídicamente falando. E, por outro lado, a última cuestión, sí. Solo unha puntualización. O acordo que se chegou na FEGAM, que eran ese aumento de 4 euros por hora da financiación que nos dá a Xunta, pasa de 12 euros ahora a 16 neste ano, 17 no seguinte, 18 no seguinte. Co cual, esa cifra de aportación do Concello, pois, disminúe, que é o que pretendemos para, pouco a pouco, ir solucionando o servicio. Si, evidentemente, ingresáramos todo o importe que tiveran que pagar entre o Estado e a Administración Autonómica, evidentemente, o servizo melloraría ostensiblemente.
Por outro lado, decir que... Isto xa lín. Por outro lado, decir que presentei unhas preguntas tamén á Diputación, porque é ben a colación, porque no pasado pleno sí que se falou do asunto, do diñeiro que, ou do Servicio de Normalización Lingüística. Non sei se saben vostedes que creo que mencionou, houve un acordo unánime tanto por parte do Bloque Nacionalista Galego, por parte do Partido Socialista, do Partido Popular e da Democracia Mexana, e que, ademais, o Bloque Nacionalista Galego se congratulou da unanimidade no seu momento dese acordo que non está implementado e o Goberno naquele momento solicitou que se instase, é dicir, o pasado pleno solicitou que se instase a Diputación a implementar ese programa. Ben, as preguntas foron: no pleno ordinario do mes de febreiro do ano pasado houve un acordo unánime para implementar un programa de cooperación con concellos para o fomento do galego desde esa administración, para que estes poidan contar cos servizos de normalización lingüística ou levar a cabo actividades de dinamización lingüística co obxectivo de incrementar o uso e prestixio da lingua galega en todos os ámbitos sociais dos municipios e comarcas. A día de hoxe este programa está sin implementar, polo que pregunto, cal é a previsión do Goberno provincial para aplicar este acordo unánime? Segunda pregunta, no momento en que se poña en marcha o programa antes mencionado, que había a posibilidade de incrementar a aportación económica que estaba prevista, xa lle fixen o traballo ao Grupo Socialista, como me dixo vostede que iba a tomar nota para pasarlo, pois xa lle fixen o traballo. A resposta ven a ser: no pleno ordinario celebrado no mes de febreiro do ano pasado, a Diputación Provincial de Ourense aprobou por unanimidade unha moción para a posta en marcha dun programa de cooperación cos concellos da provincia, destinado ao fomento do uso da lingua galega desde o ámbito municipal. Este programa tiña como finalidade facilitar aos concellos servizos de normalización lingüística e o desenvolvemento de actividades de dinamización lingüística co obxectivo de incrementar o uso e o prestixio do galego en todos os ámbitos sociais dos municipios e das comarcas da provincia. Na actualidade, desde a área competente estáse a traballar na análise e definición da mellor fórmula para a implementación efectiva deste programa, con fin de garantir a súa viabilidade. Se quere, podo lle dar copia tamén ao blog, pois que, a súa viabilidade, eficacia e adecuación ás necesidades reais dos concellos da provincia. Este proceso implica tanto a avaliación técnica do modelo de cooperación máis aceitado como a coordinación cos posibles axentes implicados. Paralelamente, están a estudar os recursos económicos, humanos e materiais necesarios para a súa posta en marcha, valorando as diferentes opcións orzamentarias disponibles. Neste sentido, no momento en que se proceda a implementación do programa, analizarase tamén a posibilidade de asustar ou incrementar a dotación económica inicialmente prevista en función das características definitivas do mesmo e a disponibilidade orzamentaria da Diputación. A Diputación Provincial mantén, en todo caso, o seu compromiso co acordo plenario adoptado coa promoción da lingua galega como elemento esencial do patrimonio cultural e social da provincia. Saco a colación porque houve un debate pasado pleno en relación a este tema. E agora, como na reacción de contas xa non temos nada máis, pois rogos e preguntas. Ramón non está. Bloque Nacionalista, correspóndelle. Vale. 3-4 cuestións. Bueno, por un lado, non era un rogo, pero bueno, en relación co que acaba de informar ao respecto dese dinheiro da Xunta e do Estado para cubrir as horas de SAF que se negociou ca FEGAN, sigue sendo insuficiente a criterio do BNG e que, polo tanto, bueno, nos xa traeremos algunha iniciativa ao respecto porque sigue sendo insuficiente para cubrir os horarios. Permítame, si me permite. Estamos de acordo, por eso vamos a analizar a posibilidade xurídica de demandar. Ben. Pregunto con respecto ao tema das axudas de celiaquía, porque xa preguntamos xa no 25, que se estaban facendo unhas bases, que se iba a facer non sei que historia, bueno, que estaba redactando unhas bases e tal, pero ao final pasou o ano completo e non se deron as axudas. Entón, non sei cando as teñen pensado dar. Están pagadas. Están pagadas? Sí. Vale, pois a min non... Sí. Están pagadas, vale, a mí non me consta eso. Teño información contraria, pero bueno, si... Si sabe de algún caso concreto, díganoslo, porque... Cando se pagaron? Pois creo que ahora mismo non sei... casi 3 meses. 3 meses aproximadamente. Vale. Eu digo o que, porque non... Vale. Outra cuestión. No Museo Etnográfico de Loiro hai canalós tupidos, imagínome que por follas de carballo, polo que sexa, e entón, digamos, a agua como chove tanto. Si, meto por escrito, simplemente mañá metos. Follas de carballo, e entón gotea cara a madeira, gotea cara a parede, por tanto, hai que miralo, porque eso a calquera hora pudre todo. E, bueno, hoxe, como xa veu unha moción tamén vinculada ás pistas deportivas, pois tamén queremos saber que se fixo ca aprobación daquela moción da pista polideportiva das Lamas. E mañá registrarei todo por escrito, vale? Grazas. Don Andrés? Non ten ninguna. Non, corresponde ao Partido Socialista, polo tanto. O micrófono. Sí, micrófono. No, con
No, estaba dicindo el que apagara o seu. Vale, as preguntas, bueno, era un pouco para o concelleiro que está ausente, e era preguntarlle se está prevista xa unha programación de cursos que, como todos os anos, pois se fai trimestralmente ou semestralmente no Centro Empresarial Transfronterizo, xa que estamos no mes de febreiro e non temos coñecemento de ninguna programación. Tamén unha pregunta é por se houve modificacións nas persoas que son responsables de acudir ás distintas convocatorias do Consello Escolar, porque, bueno, sabemos que no Consello Escolar que foi no Filomena, pois non asistiu o concelleiro que estaba designado e asistiu outro concelleiro. Entón, era para saber se houve esas modificacións ou foi algo puntual. Grazas. Grazas a vostede. Van a presentar por escrito. Vanas contestar vostedes por escrito? Si as fan por escrito, sí, por Tamén suposto. querríamos pedir que as que se presentaron da outra vez que as contesten por escrito, porque hai algunhas que non se contestan aquí en pleno. Acabo de estar falando ca funcionaria encargada de respostar e dicime que xa respostou. Pero cuáles concretamente? É que... Non vos chegou nada? Pues están contestadas. Faltan máis por contestar. E con respecto ao do Consello Escolar, pois sí, acudín eu por imposibilidade de acudir do outro concelleiro, ni máis ni menos. Vale, pero xa lle contesto por escrito tamén. Unha pregunta máis? Si, eu teño unha pregunta. Queríamos saber si se vai a seguir na mesma liña de instalar luminarias específicas en riba dos pasos de peóns da Avenida de Celanova. Pero digo agora, sí. Moitas grazas. As que quedaron sin facer faránse probablemente este ano. Alguna pregunta máis? Por favor. Pois a ver se non hai máis preguntas, pasamos aos rogos. Non, vamos a ver, pero vamos por orden. Imos de menor a maior, como sempre. Se ten preguntas, pois entón, por favor. Unha é como está o pago das subvencións de concurrencia competitiva. Por escrito, por favor. Como están os informes para levar a cabo o drenaxe do campo de fútbol 8 e a rampa acceso a grada. Por escrito. Sí, por favor. Están. Dispois os rogos, pero empezamos polo que ten menos representación agora mesmo. Matou aí, non? Non, preguntou, fixo dúas preguntas. Agora vai o PNG a presentar os rogos. Os rogos, pregunta. Sí. Falta o PP que as preguntas, é certo. Sí. Igual. Sí, por favor. Eu teño unha pregunta que gustaríame saber cual é o motivo de por que este ano no programa de carnavales non aparece a cea de comadres despois de tantos anos que se leva feito. Por escrito. Por escrito. Non está o concelleiro en cuestión, senón xa lle contestaría el. Que máis? Tengo dos preguntas. Enciende. Perdón, estas horas ya. Tengo dos preguntas. Una es si, vamos a ver, las brigadas de la Diputación se han pedido otros años o realmente este es el primer año. Perdón, siga, pero déxeme aclarar despois unha cousa. Siga con esa pregunta, por favor. No, vamos a ver, me ha gustado mucho el desarrollo de este pleno, donde realmente han dado la dación de gobierno, ¿vale? Que es lo que teníamos que escuchar hasta ahora, pero bueno, vamos a ir mejorando, creo. No, simplemente aclarar que tiña notado e olvideime antes, e teño aquí. As brigadas da Diputación son 10 días para 30 concellos. Sí. Para 30 concellos. Lo sé. Entón, é unha posibilidade que hai desde hai anos. Non empeces polo pesimista. Sí, pero mi pregunta é... Porque son 30, claro. Mi pregunta está... A pregunta doulle eu a resposta ahora mismo. A brigada de zonas verdes que chama a Diputación sí que se ten pedido. Vale, a brigada de asfalto é a primeira vez que se pide. Eso es lo que creo entender, por lo que sé de la Diputación. O sea, Por lo menos que eu coñezo.
De las zonas verdes sí que se pidió, pero Sí. del asfalto entiendo que es el primer año que Certo se é va a tamén, pedir. si quere vostede, para matizar todavía aínda máis, sí que se lle solicitou á Diputación durante varios anos maquinaria, do parque de maquinaria para decentamento das pistas do rally mix, prevención de incendios. Sí, Vale? pero Pero eso vamos vai a por ver, outro que procedimento. conste que nos ha pedido anteriormente. Entonces llevamos 10 años sin pedirlas, por lo que tengo entendido. No sé. Bueno, O segunda. que dixo o alcalde solamente para matizar tamén. Ya. Son 10 días ou 12 ou 15 Ya. ou 9, dependendo Sí, lo sé, da lo sé. valoración. Da valoración Estuve que fagan os sé técnicos. los días que son. Vale. Nada, el siguiente ruego también. Pois entón, non hai preguntas, non hai máis preguntas. Ruegos. Xa está, vale. Partido Socialista. Un é a señal de espacio sin fume, si se podía cambiar, xa que no seu momento pois a intención era pola dentro do campo dos carrís. Así, pois poder levar a cabo de que non se fumara nesas zonas. E claro, como está colocada nun muro, pois si se pode cambiar, porque era algo que xa no seu momento se iba a facer así. Non sei se o pode facer. Non teño problema ningún. Si o permite o convenio, sin problema ningún. Hai un... Vale, gracias. E outro rogo, non está o concelleiro de persoal, e xa que por falta de previsión por parte do concelleiro de persoal e non respetar os acordos cos traballadores deste concello, rogo que se lle paguen os atrasos de 2 meses que levan sin cobrar de produtividade. Sí. Bueno, falou vostede de que se vai a facer unha reforma da Chaira ou, bueno, se vai... Non, reforma non. Faltado. Cual te refires? Da Chaira. Por da Chaira. Donde se rematou a intervención do ano pasado. Bueno, é que ahora mismo, debido ás chuvias, é Sí. certo, cada vez as fochancas xa miden o tamaño dunha roda de camión, non? Entonces está peligroso, verdad? Entonces ese sería o rogo de arreglar esas fochancas. E logo tamén na estrada de parada, nas beiras rúas, xa dentro do mes de xaneiro, caiu todo o que é terra e pedras sobre as beiras rúas, co cual xa en algúns sitios tes que sair á carretera para seguir camiñando. Entonces, para que se retire. Aquí, perdón, sempre me olvido da dereita. Pero é xogo de palabras. Vale. Hai que lle poñer un tono A de ver, alegría. a estas Un tono de horas alegría. hay que ponerle Exactamente, Partido eso. Popular. Nada, yo solo tengo 2 ruegos, vale. Uno sí que se van a reír, vale, que se siga informando de la dación de gobierno, porque creo que en 10 años no se ha dado como hoy. Y creo que, a ver, por lo que hemos visto y consensuado todo el pleno, tal, pues entiendo que vamos mejorando, vale. Y ahora ya en ¿Por qué serio, será? ¿verdad? ¿Verdad? ¿Por qué será? Precisamente, ¿por qué será? No, yo sí que contestaría. Exactamente. Falan elas, respondo. Hai que reírnos un pouco. Efectivamente. A ver, ahora sí que tengo un ruego que es... Sí, por favor. Es en el camino de Rosales, aquí en Barbadás, que nos están pidiendo una farola que creo que ya se lo han dicho al grupo de gobierno, que es muy necesaria allí. Entonces, por favor, pónganlo en prioritario. Vale, si pueden. Gracias. Máis. Son dous rogos. No, solamente, o que di Marga e o que di Chelo, moitas das actuacións actualmente están condicionadas pola situación climatolóxica. Por non decir todas. Igual que a reparación de fochancas, a caída de taludes, non se pode. É dicir, literalmente, non se pode nin tapar un burato. Estou sinalizando buratos en algúns sitios. Non se pode, como dixen antes, vaise facer un contrato para de urxencia reparar todo eso.
e agora informar tamén que non o di Dani, pero temos 8, cantas farolas son que hai ali no almacén? Non sei se aí pode ser ornamentais, pero probablemente unha vai para aí. Ornamentais, pero bueno, a maior de eso, a instalación de pontes de luces está previsto Exactamente. cuando mellore a A climatoloxía. Eu teño 2 rogos e un que rogo ao Concello. Cando se leven a cabo actuacións nas rúas de Barbadás, non se esquezan das rúas, as súas rúas anesas. Un exemplo disto é a recente renovación, moitas son recentes, como é a vía do Camiño do Val, Damos o Montes ou Moura da Riba, mentres quedaron marxinadas outras rúas como o Ramal da Moura, único, Barro a Cal, Cruz da Oliveira, Camiño do Ourense ou Camiño Vello de Sobrado, que entre outros. Vale? Rogamos que se pode ser que se fagan por zonas e se cubra toda a localidade, todo esa zona. Vale? Outro é que o Concello de Barbadás impulse con carácter prioritario a execución de actuacións necesarias para solucionar os problemas de humidade existentes no Museo da Gaita de Fone. Xa veñen, se non, revisen o expediente 44.205 de barra 2025, no que si se deu, hai unha subvención nominativa e parece que xa transcurriu demasiado tempo como para non ter iniciado nada da obra. Non sei como está ese expediente, se está parado, se no expediente creo que pediron unha prórroga, por eso queríamos saber un pouco que pasa aí, porque inverno, humedades, volve a estar todo horrible. Pois, basicamente, xa lle informo porque estuve co proxectista o xoves, creo que ali estuve co proxectista. Vale, houve efectivamente unha prórroga, bueno, temas de financiación, basicamente. O proxectista, pois, aparte, incluso dentro desa actuación, vai haber algunha mellora dentro do propio local. Non só se vai limitar a impermeabilización da terraza. E, por certo, aproveito para decir... Sí, a pintura e todo eso vai ser tal, e algunhas baldosas que hai por ali bailando. E aproveito para decir tamén que outro día asinei un presuposto de 1.800 euros de reparación do ascensor porque está fallando, basicamente. Entón, que tamén vai quedar arreglado tamén. Agora que fala de instalación municipais, informar tamén que pasouse nota dun siniestro no tanatorio velatorio de Piñor, que se está solventado, mandouse ali a un albanel, repararonse as tellas, falta por colocar a plancha, creo que non sei se xa está colocado ahora mesmo coa factura, pagará a compañía aseguradora. E tamén houbo un siniestro no que é tamén ese, no que é a casa o espacio infantil, que acabo de dar parte hoxe pola mañá a compañía de seguros. Estivemos no tanatorio de Velorio de Sobrado Obispo, de feito chamaronme hoxe pola mañá, vaise mandar ali un albanel para revisar todo o que é a instalación do Velorio de Sobrado Obispo, porque entra auga incluso na zona onde se coloca o cadaleito. Que me olvidaba, era un tercer rogo que foi feito así no momento. Cando falan de elementos que sobrantes noutros parques infantís, veu unha cabeza o parque infantil pa min canino, pero cae na rúa Bahamonde, aquel areeiro que hai ali, que sin sentido, que creo que xa o vinen traendo aquí, creo que varias veces, en robos, 2, 3, a 4, non sei. Pero, por exemplo, é un bo exemplo de, non sei, aquel é un areeiro de cas. É un areeiro de cas, totalmente. Entonces, o mellor se sobran de outros lados, o mellor hasta se fai un bo parque ali, non sei. Pero, bueno, rogo que por lo menos tomen medidas urgentes. Exactamente, a ver que nos informan. Pode ser, dixo. Grazas. Acabamos, sí. Queda levantada a sesión.